días a todos. Empezamos o pleno ordinario do mes de abril. En primeiro momento, bueno, o primeiro de todo, disculpar a falta do alcalde que está de baixa e por eso toda a oposición facendo a labor de campo. Vale, con isto empezamos o que é o pleno. O primeiro a aprobación da acta da sesión anterior. Abstención. Comentar algo de sempre, que hai que mellorar o sistema e a acta de xaneiro ten ese erro de... bueno, carta para... Sí, en principio mesmo, que íbamos comentar o da acta que estaba pendente, entonces agardamos que se subsane ese problema, por máis abstención. Vale, o Partido Popular a favor da aprobación da acta, o Partido Socialista tamén a favor da aprobación da acta. Así queda aprobada a sesión da anterior. Segundo, se oye? Sí. Expediente 3293/2025 de autorización da compatibilidade a Sonia Calvo Tato para o desempeño da función da actividade privada. Bueno, unha traballadora do Concello solicita a compatibilidade para poder desenrolar a súa actividade fora da administración. Dende este Concello, todos o procedimento que solicitou, vimos que estaba todo ben, pois eso, pedimos aos grupos a ver se están de acordo ou non. Presentamos unha serie de propostas da alcaldía, o informe da secretaria, en principio está todo ben. Non sei, Sofía, se quere dicir algo. Ben, sí, en principio a compatibilidade, obviamente, os informes xurídicos son favorables e todo. O que sí teño que decir é que, concretamente, esta traballadora, que é unha traballadora do CIN e é parte dese persoal esencial, e tal vez, se estuvese a xornada completa, como trouxemos unha moción a pleno e aprobamos o acordo para que se reforzara o persoal e unha das cousas que pedíamos era a contratación a xornada completa de todo o persoal do CIN. Entón, bueno, pois lamentablemente isto non se fixo así e, bueno, pois a traballadora ten que pedir a compatibilidade e traballar en outra empresa, evidentemente, porque aquí está a 10 horas semanais. Vale, na RPT, cando estamos mirando de modificarse a RPT, cando se modifica a RPT, pois todas estas situacións que pasan en diferentes ámbitos do Concello, pois intentaremos solucionalo da mellor forma posible. Vale. Gracias. Adolfo. Ben, efectivamente, os informes son favorables, é un dereito da traballadora que, efectivamente, obviamente, traballando só 10 horas semanais no Concello, pois non terá ingresos suficientes, quero decir, o sea, non queda a súa xornada laboral completa e búscase a vida fora do Concello. Sería desexable, como dixo Sofía, que se revisaran algunhas cuestións con respecto a este departamento e a outros, porque vemos que está habendo problemas en varios departamentos. Realmente, Pepe, modificar a RPT dá certo traballo, hai que modificar moitas cousas e hai cousas que non poden agardar a que pasen eses prazos. Quero dicir que tedes outros mecanismos máis alá da modificación de RPT se hai necesidades urxentes en certos departamentos para cubrilos. Entonces, valorade tamén iso, non o fiedes todo a RPT, porque xa digo, por moi pouco que leve, un proceso lento, farragoso, e se se quere facer ben e consensuado e que realmente teña certo percorrido, hai que dedicarlle moito tempo. Por lo tanto, insisto, nada máis que decir, vamos votar a favor desta compatibilidade e pedirvos que estas cousas que comentamos que revisedes o antes posible, nada máis. Totalmente de acordo co de contratación, xa se están iniciando as tarefas de contratación de algunha persoa dentro do Concello, pero a RPT é fundamental que este todo regulado ben. O que dices, se ten moito traballo, pois hai que intentar sacala canto antes mellor. Nos votaremos a favor, e o Partido Socialista tamén, por iso que nesto unanimidade dentro do voto. Vale? Sí. O alcalde representa tamén o Partido Socialista, porque
No, votamos. É que falamos antes. A segunda vez que nos lle o Partido Socialista, eu creo que era do PP, palabra, pero votamos todo. do Partido Socialista. Votamos. Por si acaso, para que non se confundase. Votos a favor do expediente de autorización de compatibilidade. Unanimidade, todos a favor. Punto 3, expediente 7056-2024, disposición normativa e regulamento de xestión e funcionamento do CEMUS do Profesional de Música e da Escola Musical de Música do Concello de Carballiño. Vale, tuvemos que facer unha serie de un reglamento novo para poder funcionamento o que cal denuncias que houbera pola o que se aprobou ano pasado, pois tuvemos que modificar o que é a normativa do CEMUS do Carballiño. Voulle dar a palabra a Lorena, que foi o que levou todo este tema, e a Concellera de Educación. Lorena. Ben, bons días a todos e a todas. Traemos o pleno expediente para a aprobación do regulamento do Conservatorio da Escola de Música do Carballiño. Un regulamento que, para a xente que non o sabe, é un mecanismo de xestión e funcionamento facendo diferencias entre o conservatorio, que é unha ensinanza reglada, e a Escola de Música. A toda agora non funcionaba cun regulamento, senón cun NOF, que se chaman que é unha normas de organización e funcionamento. A diferencia é que o regulamento ten unha natureza xurídica e o NOF é máis orientativo e de organizativo. Tanto o Conservatorio como a Escola nunca tiveron un regulamento e pensamos que é necesario, porque, entre outras cousas, o regulamento fai que se regule como se organiza o Conservatorio e a Escola, o plan de estudos, as matrículas, a permanencia nos graos, os contidos das probas de acceso, os criterios de admisión para o novo alumnado, o préstamo de instrumentos, a estrutura organizativa do centro, equipo directivo, o consello escolar, claustro e os departamentos didácticos. En canto ao profesorado, pois a súa organización, vacacións, permisos, dereitos e deberes do alumnado, participación das familias e normas de convivencia e o incumprimento destas normas. Este regulamento consultouse coa asesoría xurídica do Concello, co equipo directivo do Conservatorio e tamén o consensuamos co inspector de Educación que nos deu unhas pautas para redactalo. O Conservatorio será unha ensinanza reglada, rixirse pola LOMLOE e polo decreto 223/2010 do 30 de decembro, que é o que establece o regulamento orgánico dos conservatorios de música e danza. Polo tanto, non se pode modificar e temos que rexirnos por estas dúas leis. O día 21 de marzo paseillo por correo electrónico este proxecto a portavoz de BNG, portavoz de Espazo Común e o presidente da AMPA, para que fixeran as súas aportacións, suxerencias, e así, entre todos, facer unha norma na que se puderan participar todos. Ata a día de hoxe non tive ninguna resposta, polo tanto, entendo que estarán de acordo. Nada máis. O que máis importante que cambia é a orden de admisión na Escola de Música, que na anterior instrucción establecía como primeiro criterio o empadroamento. Este criterio tivemos que cambiálo pola denuncia do presidente da AMPA outra vez ante a Valedora do Pobo. Teño aquí a denuncia, por se alguén a quere ver, non hai ningún problema, que nos di que quere denunciar o trato discriminatorio por razón de empadroamento. Polo tanto, tivemos que quitar ese primeiro criterio e os outros dous son os que estaba. Primeiro a idade e despois a orden de matriculación. Nada máis. Perdón, Sofía, tes esa palabra. Gracias. Ben, pois, hoxe traemos un expediente a pleno que, debería, como ben dixo a concelleira do Partido Popular, debería ser un documento consensuado, un documento que non ten maior problema se se traballara ca comunidade educativa e ca oposición, porque, claro, xa vou a empezar por decir que, sí, está moi ben decir que se nos pasou o documento, entendo que é un borrador, pero está moi mal decir que non aportamos nada, porque eu non sei se participei na mesma comisión que vostedes e lle fixen as suxerencias que consideramos, ou participei en outra comisión e non estaban aquí.
Outra cousa é que non as teñan en conta. Entón, é moi fácil decir que sí, que somos moi transparentes e participativos, e cando temos levantados en armas a AMPA, cando fala da directiva do conservatorio, referirase única e exclusivamente á directora, porque nós o que temos coñecemento, e entendo que a xente non minte cando nos lo traslada, é que sí, se traslada un documento, pero non foi aprobado en Consello Escolar, non hai un informe e que non hai nada por escrito que diga que a inspección lle dá o visto bo a isto, e entón, bueno, hai que ser un pouco máis rigurosos, e entendo que sí, que a intención de todos é que sexa un documento de consenso, e agardo que hoxe o retiren e o consensúen, porque claro, así xa non empezamos nada ben. E non empezamos nada ben polo seguinte, vamos a ver, aquí traen un regulamento que inclúe tanto o Conservatorio de Música, que é a ensinanza regrada, como a Escola de Música, que é a ensinanza non regrada. Entón, xa son dúas cousas distintas, que deberían ter pois dous regulamentos distintos, ou o regulamento da Escola de Música, porque o Conservatorio, como ben dixo vostede antes, está perfectamente regulado polas leis de educación. Entonces, non vamos a descubrir América nin facer nada novo. Entón, o máis importante das aportacións que lle fixemos na comisión, voulle a repetir no pleno, a ver se ten a ben tomalas en consideración. Vostedes, nos criterios de acceso, un deles é, cando haxa maior número de solicitudes que de prazas, pois un dos criterios é aquelas persoas que presentaron primeiro a solicitude da matrícula no Concello. Ben, eu díxenlle, non sei se recorda na comisión, este criterio, vamos, é bastante ridículo no ano 2025 que teñamos que pelearnos polas escaleiras do Concello a ver quen chega antes arriba. A parte, bueno, de todo o que conleva eses sistemas. E máis a día de hoxe que podíamos ter un rexistro telemático que para que todos teñamos as mesmas condicións de igualdade, moi ben, poderemos ter a opción de que o que queira estar aquí ás 8 da mañá este, o que o queira presentar telemáticamente o poida presentar, e que haxa algo riguroso que certifique quen o presentou primeiro ou despois, que non é o mellor para, bueno, facer a clasificación para entrar na escola. Entón, esa foi unha das aportacións que lle fixemos, e dixeron que non estaban pola labor. E despois tamén, bueno, sería bo incluir no regulamento, bueno, un cuestionario de satisfacción para ver, bueno, como se está levando o conservatorio e cal é o grado de satisfacción dos usuarios e usuarias. Esas son as aportacións. Tampouco hai que cambiar tantas cousas. O único que había que facer era traballar ca comunidade educativa. Realmente, bueno, é un documento que tampouco, como digo, non ten maiores complicacións. O que sí que lle falta ao documento, pois é eso, a falta de información que é do que se queixa a comunidade educativa. Entón, eu penso que non lles costaría tanto convocar un consello escolar antes deste pleno. Convocaron-no para mañá? Sí. Incluíron na orde do día isto? Non, porque o pleno xe hoxe. Entón, o único que pedimos é para que as cousas funcionen ben, porque penso que o obxectivo de todos é mellorar a calidade educativa tanto do conservatorio como da Escola de Música, bueno, pois, entre todos, remar na mesma dirección e esforzarnos un pouquiño para ter un diálogo e para ter un consenso en algo que penso que tampouco é tan difícil de acadar. Non sei cantas veces se reuniron este ano, penso que ningunha, corríxame se me equivoco, e entonces, bueno, nós o que apostamos é por, tanto neste regulamento como no do conservatorio, establecer criterios de igualdade, transparencia, mérito e capacidade, nada máis neste primeiro turno. Vale, gracias. Ten a palabra Adolfo. Non vou falar, perdón. Gracias. Moitas gracias, señor alcalde occidental. Moi bo día a todo o mundo. Vamos a ver, señora concelleira, eu non vou entrar, ou nós, mellorito, non imos entrar no fondo da cuestión, é dicir, no aspecto concreto do que se regula, porque non estamos a favor deste regulamento que ven sendo un totum revolutum. Hai dúas realidades que ben se recollen diferenciadas, que ben se recollen no articulado do regulamento, cun é o conservatorio e a outra escola de música. Unha é actividade regrada e a outra non.
Por lo tanto, entendemos que teñen que ser dous regulamentos separados que regulen esas dúas realidades e non mesturalo todo. Despois, a introducción que vostede fixo agora aquí, da que falou, xustifica de alguma maneira esa necesidade deste regulamento. Pero non ven así no expediente. É dicir, e iso que recollo, como non pode ser de outra maneira, a secretaria no seu informe, é dicir, cales son os criterios de boa regulación que veñen recollidos na Lei 39/2015. É dicir, hai que xustificar a necesidade. No expediente non se xustifica de ninguna maneira. Non salude tamén que no caso do conservatorio pois ten que haber, digamos, que aterse a unha regulación que ven marcada pola Administración Autonómica, pola Xunta. Falouse aquí de que se existe unhas normas de organización e funcionamento que se ven non é un regulamento, si teñen certo carácter de regulamento interno. Despois desas normas de regulación e de boa regulación, entendemos que non se soluciona con publicar a apertura dun plazo para unha consulta pública e para un prazo de alegacións na web do Concello, que é como buscar unha agulla nun palleiro. Estas cousas teñen que ser, si é así, é dicir, para topar, é dicir, no tabuleiro de anuncios non figura. É dicir, calquera persoa, neste caso, sexa pai, sexa alumno, para atopar ese proxecto de regulamento non lle é nada doado. Habería que falalo, que consensualo con eles, que tratalo. Vostede fala de que falou co inspector de educación. Onde está algo deses no expediente? Non aparece nada. Aparece un informe xurídico da secretaria, como non pode ser de outra maneira, pero non hai nada que entre, un informe que entre sobre a cuestión en sí. E creo que, xa digo, non se respetan os principios ou non se falan os principios de necesidade e de eficacia, de proporcionalidade. Non sabemos si existen posibilidades de outra norma menos restrictiva ou menos ou non se justifica ou que impoña menos obrigas. O principio de seguridade xurídica dificilmente se respeta, o de transparencia tampouco, e o de eficiencia, pois, dificilmente. Por todo isto, nós o que propoñemos é que isto quede sobre a mesa, se traballe, se consensúe, se fale con esa comunidade educativa e despois, a partir de aí, cando se faga todo isto, si entraremos en cuestión no fondo da cuestión. Moitas gracias. Lorena vai responder agora. Vale, bueno, pois nada, teño moitas cousas. Non mesturalo todo, o regulamento disponse en títulos, artículos que diferencian entre o conservatorio e a escola. Falado coa directora, está falado coa directora e co equipo directivo. A comunidade educativa pasei o 21 de marzo por correo electrónico, tivo tempo de facer as súas aportacións, ideas, en que estaba de acordo, en que non, eu non tive ningunha resposta. Nada, o acceso á escola de música, registro telemático, hai xente que non ten acceso ao registro telemático, entón tampouco me parece que sexa maneira de diferenciar. Ao conservatorio entendo que hai que facer unha proba de acceso, pero na escola de música, pois non, é unha escola de música, é como unha actividade extraescolar, onde os nenos se apuntan como outra escola máis que pode haber no Concello, de teatro, de baile ou do que sexa. Son os mesmos profesores, son as mesmas instalacións. Bueno, nada máis. Gustaríame tamén saber que pensan do que dixen do empadroamento, porque claro, deso non din nada. Nada máis, non teño nada máis que decir. Ben, bo día a todos e a todas. Nada, aclarar así algunhas cuestións. Dicir que respecto ao empadroamento, que xa que nos pregunta a Concelleira de Educación, pois tamén nos queremos recordar unha cousa, non? No seu momento se tomou unha decisión por decisión deste pleno que era dentro das accións a levar como melloras para os empadroados, pois unha delas era o cambio no sistema de admisión de usuarios para o conservatorio. Quero recordar tamén que, a parte
da decisión que se tomou aquí, nós tamén o consultamos e tamén existían numerosos exemplos en España que incluso indo á xusticia acabaron dándolle a razón debido a diversas cuestións. Neste caso, nós, sin ánimo de continuar xerando unha polémica que suscitou esta medida, tamén se tomou a decisión de facer o cambio no regulamento. Por eso se trae un regulamento que regula precisamente, cambia a instrucción que se había feito no seu momento e que no regulamento é onde debe estar. Despois, respecto ao tema que se alude ao sistema para a matriculación, eu quero recordar unha cousa, que igual que pasa nesto, como pasa noutras escolas, a xente agradece moitísimo a información que se lle dá dentro do Concello e a xente realmente ven o máis positivo seguramente sexa que o trato que se lle dá en canto a formación e os consellos, e iso eu podo dicir que durante este ano tras ano o vemos como as familias veñen, se informan, teñen moitísimas preguntas, sobre todo as novas, e por eso o sistema presencial quizáis teña un valor engadido que non o ten facelo exclusivamente telemático ou a discrepancia que pode xurdir ao convivir os dous. E nada, dicir, que o regulamento obviamente foi consensuado porque se mandou tanto o equipo directivo como a concelleira como os partidos políticos, tamén agora é un período no que a xente pode participar no propio documento xa se recolle e se diferencia perfectamente entre a escola e o conservatorio, por lo tanto non creo que haxe ningún tipo de dúbida tamén a ese respecto. Nesta primeira intervención nada máis, e moitas gracias, e de adiantar obviamente que nós imos votar a favor. Vale, ten a palabra a voceira do bloque, Sofía. Gracias. A ver, eu non sei, hoxe creo que estamos en realidades paralelas. Vamos a ver, dixo vostede, señora concelleira, que a comunidade educativa non presentará nada. Hombre, por favor, eu tome, non sei, dentro das asís dali, non sei, o mellor as aportacións que fixera alegacións para o prazo. Bueno, as alegacións empezamos o prazo agora, unha vez que este aprobado, pois xa se anticiparon. Pero vamos a ver, entón, con esa actitude, vostedes pensan que van chegar a algún lado? Primeiro din, nós pasamos todo isto para que fagan aportacións. A AMPA fai aportacións, a oposición fai aportacións. Non, mire, es que non me interesa nada de lo que me cuentan. Home, por favor, hai que ser un pouco máis rigurosos. Non vir aquí e decir, tempo tuveron de presentar todo isto. Porque, miren, o consenso quere decir que hai que ter en consideración o que se aporta e chegar eso mismo, a un consenso, a un acordo entre todos. Pero vostedes presentaron o regulamento e dixeron, isto é o que hai, porque agora acaban de decir non todo o mundo ten acceso ao rexistro telemático. Por suposto, pero non estamos pedindo eso exclusivamente. Tampouco non todo o mundo ten a posibilidade de estar aquí todo un día aí polas escaleiras como houbo moitas ocasións para facer matrículas. Ahora xa non se fai ninguna porque non hai ninguna, prácticamente a maioría das escolas xa están nos clubes, pero recordan, cando estaba todo isto cheo, nos o que pedimos é que o abanico sexa o suficientemente amplio como para que lle ofreza a todas as familias as mesmas posibilidades. Eu penso que non estamos pedindo nada extraño. Pregúntame a concelleira que non falou nada do empadroamento. Eu penso que xa fun bastante clara co tema do empadroamento. Como a Xunta de Galicia non asume as súas competencias, como a Xunta de Galicia non se encarga do conservatorio, como a Xunta de Galicia está o que está, pois entonces, que pasa? Que nos temos que asumir ese coste, que é unha competencia impropia. Entonces, cos cartos das veciñas e veciños do Carballiño, o normal é que se financien os servicios do Concello do Carballiño para a veciñanza do Carballiño. Que por lei hai que tiralo abaixo? Bueno, pois lamento moito, porque realmente, se a Diputación, se os concellos, se non se mancomunan os servicios, se non se fai nada, porque aquí non se fixo nada con respecto ao tema do conservatorio, porque a Xunta vota en contra, o outro di que non sabe nada, o outro di que é moi difícil. Entón, nos que imos facer? Nos que imos facer? Bueno, pois hai que eliminar o criterio. Xa o eliminaron, non o eliminaron. Bueno, pois, agora teñen as mesmas posibilidades, é así, e hai que respetalo, evidentemente. Entón, eu
volvo a repetir o que dixen no primeiro turno. Por favor, para que isto funcione e se limen as perezas, sería interesante traballar o documento, porque presa non creo que haxa tanta presa, traballar o documento, chegar a un consenso e que todo o mundo quede tranquilo. E penso que o mellor para todos. Agora, claro, como vostedes teñen maioría, pois xa traen o documento aprobado de antemán e de pouco vale que presentemos alegacións como facemos sempre, porque as presentamos sempre e insistimos e propoñemos en positivo, si total van a desestimar todo, pois pouco, é bastante frustrante. É bastante frustrante e eu penso que así non é o camiño para mellorar a situación e medrar, nada máis. Vale, ten a palabra Fran. Moi ben, moitas gracias. Como dixen antes, non vou entrar en cuestións de regulamento. Voume centrar en cuestións de fondo. Voume centrar en cuestións formais que vexo que non quedaron claras. Unha, non imos aprobar un regulamento que recolle dúas realidades moi diferentes. Fágano por separado. Deixen isto sobre a mesa, trabálleno, pero non só connosco. Trabálleno coa comunidade educativa. Señora concelleira, vostede que falou con uns e con outros, pero nós temos que cinguir o que ven no expediente. Onde está eso que acordou vostede que falou co inspector de educación? Onde están esas reunións e eses acordos que tivo que vostede co Consello de Dirección ou co Consello Escolar? Cantas veces se reuniu vostede co Consello Escolar? A cantas reunións asistiu? Reuniuse vostede coa Asociación de Pais? A tenor do escrito de alegacións que temos aquí non. Aquí hai 4 puntos, 4 motivos. Necesidade de publicación e participación da comunidade educativa. Piden que sexa publicado no tabuleiro virtual do centro. Isto é de caixón. Que entende vostede por consensuar? Aí che vai. Ou publicamos na web, ou publicamos na consulta non sei que non sei canto. Que entende vostede por consensuar? Segunda alegación, un informe de plena conformidade coa normativa municipal vixente, así como coa legislación que poida ser de aplicación. De caixón, de novo. Eu creo que este informe é de perogrullo, é necesario ademais. É dicir, os principios de boa regulación de que falan? De que non se redonde en normativa que xa existe? Pois precisamente. Inspección educativa da Xunta de Galicia. Pois claro, pero non de palabra, que o poñan por escrito. Participación do Consello, cláusula do Consello Escolar na aprobación do regulamento. Vamos, isto 2+2. De que consenso nos fala vostede? Necesidade de diferenciación orgánica entre o conservatorio e a escola. Home, unha regrada, outra non regrada. O que comparten son pois profesores e compartirán, se comparten, que non o sei, e comparten pois instalacións. Señora conselleira, consensúe, traballe e trae de novo aquí dos regulamentos por separado, tempo hai, xustifique, así o di, xustifique no preámbulo, porque único xustificación co que nos atopamos da necesidade é, pois, no seu informe, que nos fala de cuestións de interés xeral e de circunstancias. Cales, ulas. Porque senón estamos, e remato, parole, parole, tras parole. E vostede hai casi un ano que nos prometeu que iban facer as cousas de outra maneira. E pleno tras pleno non o leva dicindo. Incluso dicindo que moito cambiou de que vostedes están aquí con nulo respeto hacia quenes tiñan esas competencias anteriormente, que hoxe son compañeiros seus de corporación. Entonces, quere facer as cousas de outra maneira, que facelas ben. Aquí ten unha oportunidade, fágao. Moitas gracias. Vale, ten a palabra Lorena. Vale, ben. Eu creo, non sei, é que todo o facemos mal. Coa miña mellor voluntade, o 21 de marzo mandeivos un correo electrónico a todos. A ESCO, a BNG e o presidente da AMPA. E ninguén
Nas comisións outro día, Sofía só me dixo que non estaba de acordo cos criterios de admisión da Escola de Música, pero nós creemos que non hai outra maneira de facelo. Co cal, Espazo Común non me respondeu nada. A día de hoxe eu non teño ningunha aportación, ni nada, salvo agora no pleno. Vais a aprobar, no período de alegacións, pois contestarás, bueno, pondredes as alegacións que queirades, e no plazo de alegacións contestarásevos. Eu creo que é un regulamento moi traballado, ainda que pensedes que non. Facer dous regulamentos non o vexo necesario porque, xa digo, o regulamento divídese en títulos, artigos, está diferenciado tanto a escola como o conservatorio. Nada máis. Vale, ten a palabra Diego. Bueno, vamos a ver, isto é un procedimento regrado onde agora hai un plazo e a xente as alegacións as pode presentar. Se convidou os grupos, se convidou tamén a dirección e tamén incluso a inspección a enriquecer o texto, se fixeron unha serie de cambios sobre a proposta inicial. Isto continúa. Aquí non se escoitou ningún motivo de peso para que non fora así. Despois tamén dicir que quero recordar unha cousa, que aquí se tomaron por vontade política, se introduciu nunha instrucción o criterio de empadronamento que non estaba de acordo naquele momento tampouco a AMPA, e así foi que nos recurriu. Entenden? Polo tanto, tamén hai vontade política e non exclusivamente se toman aquelas consideracións que a veces non van da man. En todo caso, tanto a AMPA como calquer veciño ou veciña pode neste período de alegacións mudar ou facer unha proposta para mudar aqueles aspectos que considere oportunos. E despois vostede di que aquí nestes anos non se fixo nada, eu xa lle dixen miles de veces todo o que se leva feito neste senso, dende as mocións políticas, dende mesas de traballo onde había compañeiras súas do BNG, concelleiras de educación de outros concellos, como tamén desta casa, onde estuvemos meses traballando en propostas, en chegar a un consenso que ao final non se chegou. Pero se traballou moito neste eido, e se sigue. O que pasa que ten a sartén polo mango non entende que ten ou ben mudar o sistema, como falamos algunhas veces, que isto pudera pasar a ser de carácter autonómico, cousa que non vai a pasar, pero, dende logo, sí que seguimos traballando en que na financiación sí debería estar presente a Xunta de Galicia en canto a que fixera unha aportación importante nun servicio que realmente o que faría sería cubrir esa escuridade nese mapa que se atopa, por exemplo, na cidade de Ourense fora do que é o término da capital, que é aí onde nós entendemos que temos que traballar, tanto nós como a FEGAN deberíamos facer presión en no que se leva a traballar nos últimos meses, fora daquelas mesas de traballo que ao final non fomos capaces de chegar con financiamento de Concello, Diputación e Xunta. Nada máis e moitas gracias. Gracias a todos. Vamos a votar. Votos en contra. Espacio Común. Abstencións. Non hai ninguna. Votos a favor. Vale, pois queda aprobado. O inicio do expediente a partir de ahora, para que quede claro, vai a ir ao boletín oficial da provincia e o tablón de anuncios do Concello, como dice o procedimento, e a xente ten 30 días hábiles, tanto a xente como os grupos políticos, como quen queira, para facer alegacións a este inicio do procedimento do expediente. Vale, moitas gracias e vamos ao seguinte paso. Vale, expediente 3577/2025 da moción do BNG sobre para amosar o rexeitamento do pleno proxecto de Altri en Pala del Rei. Ten a palabra a voceira do BNG, Sofía. Grazas, alcalde. Hoxe traemos a pleno o debate sobre unha bomba medioambiental que é Altri. Vou a facer a exposición da moción e no segundo turno debatimos. O proxecto de construción dunha macrofactoría de pasta de celulosa no Concello de Palas de Rei, impulsada pola Xunta do Partido Popular e a empresa portuguesa Altri, encendeu todas as alarmas na sociedade galega cando se soubo que a empresa escollera a Galiza para se instalar como segunda opción, unha vez que non lle era posible facelo en Portugal. Nun primeiro momento presentouse este proxecto como unha iniciativa centrada na produción
circular de fibras textiles. Mais poucos despois puidemos comprobar como o propósito real era a fabricación de pasta de celulosa soluble en máis do 70% da produción, destinada en gran parte á exportación. Este proxecto industrial tería consecuencias devastadoras para o territorio e o medio ambiente, non só na comarca da Ulloa, senón tamén en toda a ría de Arousa e nas localidades que se abastecen do río Ulla. A extensión da factoría, que ocuparía 366 hectáreas e que prevé a ocupación de case 1,5 millón de metros cadrados, incluindo unha chimenea de 75 metros de altura, tería un impacto paisaxístico irreparable. A nova factoría requeriría inxentes cantidades de auga do río Ulla e provocaría vertidos de augas residuais altamente contaminantes, o que afectaría a calidade das augas e a biodiversidade tanto do Ulla como da ría de Arousa. A actividade económica e o emprego na zona tamén sufrirían un impacto negativo que non se compensaría para nada coas promesas e cantos de serea da Xunta de Galiza sobre a posible creación de emprego desde a empresa pasteira. O mesmo acontecería coa economía e os sectores productivos de toda a ría de Arousa, pois a vertedura de 30.000 metros cúbicos diarios de auga contaminada tería unha afección clarísima na calidade das augas dunha ría que xa está vivindo neste momento unha crise productiva sen precedentes. O impacto ecolóxico deste proxecto é alarmante, dado que a zona está en proceso de ampliación da Rede Natura 2000 e alberga hábitats e especies en perigo de extinción. As emisións contaminantes representarán un risco para a saúde pública, a calidade dos solos e o uso residencial na área circundante. Ademais, o proxecto ameaza a protección do Camiño de Santiago e outros bens culturais da contorna. Unha nova pasteira no corazón de Galiza agravaría o grave problema que xa sofren os montes galegos, condicionando aínda máis a política forestal e afondando na expansión descontrolada do eucalipto, cando que realmente se precisa é reverter a situación xerada polo modelo da Xunta do PP da man de Ence na ría de Pontevedra. A Xunta de Galiza do PP vende outorgarlle a este proxecto a autorización de impacto ambiental, consumando así unha traición a Galiza sen precedentes, poñendo por diante dos intereses da sociedade galega os seus intereses propios e os de unha empresa portuguesa da que, ademais, é socia a exconselleira de Medio Ambiente Beatriz Mato. A pesar disto, o proxecto de Altri aínda non conta coa luz verde ambiental. Faltan procesos decisivos como a autorización ambiental integrada ou a concesión da captación de auga no encoro de Porto de Mouros, entre outros. É agora cando máis compre que o conxunto da sociedade galega se mobilice e reitere o seu rexeitamento rotundo a un proxecto que atenta de forma clara contra a saúde e o futuro de miles de galegos e galegas. Por todo isto, traemos esta moción cos seguintes acordos. Expresar a oposición da corporación á megacelulosa contaminante de Altri, dado que perpetúa un modelo de dependencia e explotación, fomenta a expansión da plantación de eucalipto e ocasionaría diversas repercusións negativas para todo o país, para as comarcas próximas á megafactoría, así como para o río Ulla e a ría de Arousa. Condenar a actuación da Xunta de Galiza neste proceso por antepoñer os intereses dunha empresa privada portuguesa aos intereses da sociedade galega. Solicitar ao Goberno do Estado que non traicione a Galiza e outorgándolle fondos públicos á empresa portuguesa Altri para a construción desta macrocelulosa en Palas de Rei. Instar ao Goberno municipal a promover e facilitar cos medios o seu alcance a asistencia da veciñanza ás convocatorias e movilizacións sociais contra este proxecto e dar traslado destes acordos á Xunta de Galiza e ao Goberno do Estado. Neste primeiro turno, nada máis. Vale, ten a palabra Pachi Basti, non? Vale, moitas gracias. Bueno, antes de nada, desexarlle ao alcalde unha pronta recuperación da súa situación, pero manifestar ao mesmo tempo a sorpresa por un pleno tan anómalo, non? Porque que a min ainda a cabeza non me dá para ver ao PP presidindo o goberno socialista. Ver o Partido Popular presidindo o goberno socialista do Carballiño, o normal, en calquer goberno normal, é que o alcalde pon unha persona do seu grupo, ou salvo que non haxa nadie no Partido Socialista que poda ser teniente alcalde, que pode ser, pero o normal é que o grupo de coalición é o segundo teniente alcalde e non facemos cousas raras. Para a xente da calle, que non este moito na pomada, ver o PP presidindo o goberno socialista do Carballiño, a verdade é que é sorpresivo. Dito isto, é a vosa decisión democrática, hai que respetala e punto pelota, pero tamén é certo que eu manifesto a miña sorpresa.
Sofía, nós vamos a apoiar claramente o que é a proposta que está facendo o BNG por unha cuestión moi sencilla. Galicia precisa, claro que Galicia precisa de sectores de transformación. Non pode ser que seamos os primeiros produtores de España de leite e o leite transformase en León ou en Valencia, que se manda para lá. Non pode ser que Mazaricos e Santa Comba son a maior produtora de leite de España e hai que levar a leite a Entre Pinares ou por aí e non se transforma. Somos os primeiros produtores de madeira de España e non hai sectores de transformación da madeira. Hai que transformala tamén en outras comunidades. Parece contradictorio o que estou dicindo, pero dices, pero o que non poden é non invertir en sectores de transformación claves para o desenvolvemento do país que non serían contaminantes en absoluto. Falo do granito tamén, falo de... e intentar colarnos unha empresa altamente contaminante. Hai unha realidade, unha gran parte do norte de España, vive do eucalipto, pero hectáreas e hectáreas. Pero iso non quere dicir que ti teñas que aprobar no corazón da Galicia interior e nun río que nutre a ría máis rica do mundo en produtos bivalvos e donde este goberno galego, e tuve a responsabilidade de facelo, gastou centos de millóns de euros en sectores terciarios para depurar a ría, para cumplir a normativa europea de cría de bivalvos, é que agora lle vai a meter encima unha contaminación que acaba con todo. Por lo tanto, eu creo que hai que mandarlle un mensaxe que vai máis alá de Altri, non? Hai que mandarlle un mensaxe que despois encadenarei con outra cousa, que a Galicia interior non é alfombra debaixo da que hai que meter toda a merda. Non é. A Galicia interior necesita, claramente. A min faime moita coña cada vez que vexo planes de reactivación demográfica de la Galicia interior. Xame, sí, pero se nos quer reactivar hai moitas maneiras, o que non é matarnos, definitivamente. Por tanto, eu creo que o Partido Popular, eu entendo, a min costa moito traballo pensar que o presidente de Galicia queira facer algo que lle faga daño a Galicia, porque non sería normal. Pero o que non teño a menor dúbida é que lle está facendo daño a Galicia. E sobre todo unha cousa, creo que aporta moi poucas cousas positivas e moitas cousas negativas. Galicia é un país difícil de mover, Cuidado, que para mover e mobilizar a nosa tropa xa ten que verse apretada. E vemos que hai unha mobilización masiva en todos os sectores galegos que debería de facer reflexionar o presidente e o goberno. Nós, desde logo, modestamente decimos queremos reindustrializar, queremos que a xente da Galicia interior teña oportunidades laborales, teña empresas, teña maneira de fixar población. Eso sí que é o reto demográfico. Pero que non podemos apoiar é que nos poñan no corazón de Galicia e, sobre todo, contaminando ou posiblemente contaminando unha fábrica que non xenera o consenso para nadie. Xa non entro nos tejemanejes de quen anda polo medio. Eso a mí me parece secundario. A min que me ten que garantizar que este país vai para diante é o presidente da Xunta. Eu teño que creer no presidente da Xunta, teño que creer no goberno galego e teño que creer nos técnicos que teñen que dicir a verdade. Por lo tanto, eu que reclamo máis alá de rexeitala é que se lle diga de verdade aos galegos as cousas como son e que se podan tomar decisións políticas en ese entorno. Por lo tanto, nós vamos a apoiar esta moción. Algún punto dos que vai por aí non é que sexa estrictamente da nosa, digamos, coincidencia, pero creo que pesa máis a idea de conxunto que os matices. Por lo tanto, nós vamos a votar a favor e apoiamos a moción do Bloque Nacionalista. Moitas gracias. Eu vou defender ao Partido Popular nesta moción e vexo moitas cousas. Eu traballo no mundo da madeira, é unha cousa que bueno, a min Galicia, a zona interior, pois é a miña vida e todo. O que pasa que o que estamos facendo somos o PSOE e o Bloque votaron a favor de Altri antes das eleccións no Parlamento Galego. E o que estamos dando unha inseguridade xurídica ás empresas que veñen a invertir en Galicia. Sea desto, sea calquer cousa.
hai unhas normas que son para todas as empresas iguales e para todos a xente igual. É como se me dicen, pode ir pola autovía 120. No, pero vamos a baixar a 80, porque apeteceme a min. Non é así. Dentro da Xunta de Galicia hai un órgano ambiental que calquera empresa que veña a invertir en Galicia ten que cumprir uns requisitos moi importantes. Bueno, Altri pasou 34 informes elaborados por 42 técnicos de diferentes consellerías, de diferentes ámbitos, tanto a nivel nacional como autonómico como local. Pasou unha evaluación de impacto ambiental. Ten que facer unha serie de melloras. E faltalle a evaluación de impacto integral. Vale. Si pasa esta serie de normas, eu entendo que cumple ca legislación vigente dentro da norma ambiental, que é a máis rigurosa de Europa. Temos unha fábrica igual que a que queren poñer en Palas de Rei, temos unha en Austria. Non creo que en Austria leven a merda, como dicen algún por aí, para estropear a zona de Austria. Nin creo que Galicia vaya a estar estropeada por unha fábrica destas. O que temos que ser rigurosos. Si queremos ser máis rigurosos todavía e que non haya ninguna fábrica en Galicia que poda, como pode ser, cando, por exemplo, aquí ahora ven a mina esta que vai vir para Beariz. Que esperemos que veña, porque xa vemos movimentos do bloque empezando a decir xa que a mina de Beariz vai contaminar, vai... O que temos que facer é ser rigurosos. Si pasa as evaluacións de impacto ambiental, que son super rigurosas, pois debemos... Eu entendo que eu cando vi o anuncio da mina de Doade, pois a verdad que me pareceu unha cousa boa. Cando leo o primeiro anuncio que dicen que a Unión Europea quere invertir en Doade, en Beariz, pois eu vexo unha oportunidade de futuro para a nosa comarca. Que cumpre unha serie de requisitos ambientais, como ten que ser calquera empresa. Pero o que temos que dar unha seguridade jurídica á xente que quere invertir aquí. O que non pode ser é que, por un lado sí, e políticamente non, temos que respetar os procedimentos administrativos. E se non cambiálos, é dicir, pois mira, en vez de que non poden entrar ninguna empresa que subir as restriccións ecológicas, pero o que non podemos facer é políticamente estar en contra de unhas normas que temos anteriormente. E por iso les digo, xa empezamos en contra da mina de Doade. Esperen ustedes a ver que presentan. Hai que ser riguroso e ver as cousas. Moita xente que estuvo outro día en Beariz non sabe ni onde queda Doade. Non sabe, falando con xente do pueblo, dicen, é que non ten nin idea de onde está a mina e de onde se vai facer. Por iso vos digo que moitas veces é movimento político que non leva a nada. Eu vexo o máis importante deso. Si queremos, temos que dar unha seguridade xurídica ás empresas que queren invertir en Galicia. Que non queremos unha serie de cousas como pode ser forestales, minas, eso, pois temos que poñerlo en algún lado. Pero o que non pode ser que na regulación digamos que sí e logo políticamente digamos que non. Porque para eso está a regulación que aprobamos anteriormente. Vale, logo recordar que Galicia produce casi o doble de metros cúbicos de eucalipto que se consumen en Galicia. A maioría das toneladas de eucalipto van fora de Galicia. Véndese en Navia, na empresa de Ence que ten en Navia, e véndese moitísima en Portugal. Non sei se ven, cando vamos a Tui, pasar camións de madeira de eucalipto galego que van a ser transformados en Viana do Castelo. É das maiores fábricas que hai de pasta de papel en todo Portugal. E a maioría da madeira que entra aí é galega. É unha pena, por eso, que non sei se debíamos ou cambiar a legislación, se están en contra, pero debemos respetar as empresas que queren invertir en Galicia. Moitas gracias.
Ben, bueno, nós inicialmente dicir que dende o primeiro momento pois o Grupo Municipal Socialista, dende logo o Partido Socialista, pois tivemos claro, dende logo, pois que é necesario que en Galicia haxa pois unha modernización, incluso pois poñer en releve o sector estratégico que é galego, que obviamente procede do sector primario da transformación, que despois, hoxe, xa temos tamén incluso un turismo que tamén hai que cuidar e que, dende logo, pois nós entendemos a vista, incluso, pois tamén da comunidade científica, de que as consecuencias dunha megafactoría pois poden ser moi dañinas para outros sectores estratégicos, como digo, e que debemos defender. É certo que existe un procedimento regrado, que eso todo o mundo sabe, que ten que neste caso na Administración Autonómica tamén, que ten que ir pasar e, obviamente, ninguén se vai a pillar os dedos e ninguén vai a prevaricar, obviamente, en ir en contra pois do rigor que se lle exixe, neste caso, pois ás persoas encargadas. O que sí é certo, dende logo, dende o noso punto de vista, temos claro, é que durante os últimos meses, incluso pois o último ano, pois dende a Xunta de Galicia se lle prestou, incluso pois con vontade política, fora do que poda ser o propio avance do proceso, pois con vontade política se falou de financiación, é dicir, que dende a Administración Autonómica se iba a apoiar este proxecto con financiación de forma directa e despois tamén pois a serie de facilidades que se foi dando á empresa durante este tempo. Nós confiamos tamén en que pois esos informes que faltan pois tamén que sean aclaratorios en canto a que se pare pois este proceso. Tamén entendemos que por outra beira tamén recordar que o proxecto inicial que se presentou no Parlamento, que apoiara daquela tamén o Partido Socialista, pois mudou, onde pois era complementaria a resina, como se chama? A celulosa, o uso o destino da celulosa era secundario e agora parece ser que é prioritario, non? Entón, esa é unha das cuestións que mudou no tempo tamén, pois que fixo pois tamén a moita xente pois cambiar incluso de opinión, porque no inicio iba a ser fibra textil o que se iba a realizar na factoría. En todo caso, unha cuestión tamén que nós entendemos e que é algo particularmente que levo tempo defendido, que para evitar moitas cuestións que poden ser de desinformación, incluso pois de falta de rigor, estaría ben que, por exemplo, dende as televisións públicas ou dende os medios de comunicación públicos pois estableceran incluso debates, porque é certo de que cada un escribe nas redes o que lle dá a gana, é certo que cada un di o que lle dá a gana, e eu penso que sería tamén bo aportar tanto neste eido, como falaba antes Pepe sobre a mina, etcétera, sobre outros, pois que existan debates con transparencia onde estén representados, dende logo, pois os intereses empresariais que son o motor da economía, como tamén estén pois da propia administración, incluso da comunidade educativa, neste caso do ámbito universitario, ao mellor incluso que tamén sería algo que aportaría, enriquecería o debate, e nós entendemos que tamén pois sería algo, como digo, tanto para esta cuestión como para outras, bo. Se nos vamos ao que é a moción que se presenta, pásanos un pouquiño pois unha cuestión. Nós entendemos de que este tipo de mocións deberían ir a unar, a consensuar e a xuntar a xente, e, nós non queremos desmarcarnos un pouco da unión que existe en canto dentro do que é unha parte importante da sociedade galega, por eso vamos a apoiar, pero queremos deixar claro varias cousas. No punto 3, onde se di solicitar ao Goberno do Estado que non traiceo a Galicia outorgándolle fondos públicos á empresa portuguesa Altri para a construción desta macrocelulosa en Palas de Rei, hai que recordar, porque parece que non se enteraron, pois que hai uns días o Goberno de España xa anunciou que non, o non á financiación, pero non o non porque sea un país onde unha persona decide si ou non, senón porque é un procedimento regrado e non cumpría cos requisitos para ser pois para obter a financiación que se solicitaba, non? Eu penso que tamén este tipo esta redacción non está ben, porque isto non nos decide, non é chamar a un político de turno a lle dalle ou non dalle, igual que no procedimento que pasa pola Xunta, se falamos en canto a otorgar a licencia, pois tamén, obviamente, é unha cuestión técnica e é o mismo. É un procedimento regrado no que hai que cumplir e nadie pode, porque aquí estamos dicindo prácticamente que prevarique. Entón, digo, este punto 3, tanto porque xa non ten vixencia en canto a que xa houve unha resolución respecto á solicitude de axuda, xa non debería formar parte da votación, non, Sofía? E despois, en canto ao 4,
instar ao Goberno Municipal a promover facilitar aos medios o seu alcance a asistencia a veciñanzas, convocatorias e mobilizacións, 30 segundos ou 10 segundos acabo, dicir que nós como Goberno Municipal non podemos pagar autobuses nin pancartas para que a xente, obviamente si o podemos facer, como, por exemplo, como grupo político, e o faremos en canto, incluso o que falamos antes, incluso pode ser capaces de crear un debate, etcétera, ou poder participar, como digo, en mesas ou noutros ámbitos, pero, dende logo, como grupo, como goberno, non. Faríamoslo como grupo municipal ou incluso como partido político, porque non está, obviamente, dentro das funcións do Concello de Carballiño esta actuación baixo o noso punto de vista. En todo caso, nós estamos de acordo no sentido da moción. Vale, ten a palabra Sofía. Ben, grazas. A ver, vamos por partes. Bueno, eu penso que todos sabemos perfectamente o que unha celulosa, porque levamos toda a vida acá de Pontevedra, e todos sabemos o que é pasar por ali, todos sabemos o que as problemáticas que ten a ría, todos sabemos as problemáticas que ten agora o río Lérez, no verán xa Ence xa ten que baixar a produción e demais, e penso que todos somos conscientes do cambio climático. Entón, claro, nós estamos falando de que Altri é un monstro que traga máis de 1 millón de toneladas de eucalipto ao ano, que bebe 46.000 metros cúbicos de agua diarios, igual que a provincia de Lugo, que escupe 30.000 metros cúbicos de auga contaminada, que lle vai subir a temperatura ao río, que vai a botar ali de todo, que vai a ter unha chimenea. E iso é bo para Galiza? Home, penso que non. Vamos a empezar a plantar eucaliptos e sementar latas de gasolina por todo o monte galego? Eu penso que hai outra maneira de ordenar o monte, facelo productivo, sin traer esta bomba para Galiza. E aquí temos que estar todos, vamos, unidos para que isto non suceda. A ría de Arousa, a ría máis productiva, e vámola a destrozar. Hombre, as manifestacións foron e serán por terra, mar e aire para que isto non suceda, porque que esta empresa en ningún país desenvolvido do mundo a queren. Entón, bueno, como decía o portavoz do Partido Popular, que ainda por riba coñece do que estamos falando, eu penso, señor Castro, que hai moitísimas maneiras de transformar e de producir que non a través desto. Decía vostede, empezan dicindo que o do Partido Popular, non, é que vostedes votaron a favor. Votamos a favor naquela reunión, despois daquela reunión que estaba Inditex, o famoso Liocel, que non coñecíamos, as fibras téxtiles e demais, pero baixouse todo o mundo do carro. Nin Inditex está a favor, nin altos cargos da Xunta de Galiza están a favor, porque así o manifestaron, e, bueno, pois nestes momentos o goberno do Partido Popular da Xunta parece que forma parte, bueno, pois do Consello de Administración de Altri, porque parece que se lle vai a vida en elo en meter a Altri en Galiza. A creación de postos de traballo era, bueno, espectacular, quedámonos en nada, vanse a destruir moitos máis postos de traballo que os que se van a crear. E claro, o proxecto non era tan interesante porque nas eleccións autonómicas ven que esconderon o proxecto e o proxecto sale agora. Entón, eu o que pido é que, bueno, vou respostar a Diego se me dades uns segundos máis, quero decir, o dos puntos dos acordos, e é certo que foi posterior a resolución do Goberno do Estado para non outorgarlle os fondos, por suposto, e con respecto o de promover e facilitar medios ao alcance, decirlle que gobernos concellos gobernados por o Partido Socialista sí que o fixeron, sí que puxeron autobuses, hai concellos que teñen pois pancartas dicindo que non queren Altri en Galiza, pero claro, o problema que teñen vostedes aquí é que gobernan co Partido Popular. Se o mellor non gobernaran co Partido Popular, terían as maus libres e liberdade total e absoluta para cumplir co mandato do Partido Socialista, porque claro,
Eu só digo que concellos gobernados polo PSOE. Si, xa remato, Queda señor un minuto alcalde. despois, podes ir. Vale, xa remato. Vale. É verdade, xa non me acordaba. Gracias. Pachi, tes a palabra. Vamos a ver, Pepe, isto é moi fácil. Aí, digo, isto é moi fácil. Concéntrase o tratamento de eucalipto basicamente en Navia, zona norte de ali, en Viana, que é Viana do Castelo. Que leven pa ali? Que leven pa ali? Para que vamos a andar dándolle voltas? Donde están? Que amplíen e que apoñen. Non a poñen. Por qué? Non a poñen porque aquí hai outros intereses. Está claro que a normativa e a inseguridade xurídica, Pepe, a depuradora de Carrás cumple normativa, está incumplindo sistemáticamente, contaminando o río Carrás sistemáticamente e pagando multas. As fosas sépticas, as 80, 90 ou 100, cumplen normativa, están enchendo de merda os nosos sitios. A normativa é unha cousa e a realidade cotidiana é outra. A realidade é que é moi difícil cumplir normativas e depois pasa o que pasa con ENCE, que é, como xa traballan ali 500, como a imos pechar, inda que se cargue a ría de Pontevedra? Habría que falar deso, que non é exactamente así. Escoitábate, Sofía, se me permites, escoitaba sobre a intervención do Partido Socialista, non? Mirei no dicionario unha palabra que se chama funambulista. E pon funambulista, equilibrista, alambrista, acróbata, saltimbanque, volatinero, trapecista. Diego, eres un funambulista da política porque estás aí que si... No, mira, o Partido Socialista teno claro. Altri non. Punto. Altri non. E o demais é darlle voltas. Por tanto, nós o que lle pedimos non é solamente Altri non, que é Altri non, pero Galicia necesita empresas, necesita industria, Ourense, Galicia Interior, a Ulloa, a Arzúa, todo o mundo necesita empresas, pero, por favor, que non nos manden o que non quere Portugal, o que non quere Asturias, o que non quere nadie, non? Entón, nós, o único que dicimos é, non estamos, non, a mina é outra guerra, habrá que falar dela. A mina é outra guerra. Non mezclemos a mina, que chegará ao seu debate, co que estamos falando hoxe. Por qué? Porque o que estamos falando hoxe, hombre, eu creo que, salvo sectores moi puntuales de Galicia, do mellor os hai, sobre todo moi interesados e moi pagados, sectores moi financiados, están apoiando a Altri. O común dos mortales galego, eu creo que prácticamente nadie está apoiando a Altri. E a costa, o interior, e unha gran parte da sociedade di que non. Por lo tanto, eu entendo que é necesario apoiar esta moción, máis alá dos matices, e, dende logo, desde Espazo Común, nos vamos a apoiar claramente a postura de que se rexeite a Altri e pedirlle tamén ao Partido Socialista, que eso sí o está facendo ben, que é rechazando as subvencións dos fondos europeos para que, de repente, porque que o fagan xa sería complicado, pero que o fagan cos cartos de todos os que non a queremos, eso xa sería unha ridiculez. Moitas gracias. Vale. Eu vexo que estamos mezclando moitas cousas. Bueno. Cousas o grande que, por exemplo, vamos plantar máis eucalipto. Pois nós non estamos a favor de que se plante máis eucalipto. Por que vamos a plantar máis eucalipto? Estou lle dicindo que máis da mitad da produción de eucalipto de Galicia vai fora de Galicia. É unha pérdida de valor que temos. Viana do Castelo ten unha das maiores pastas. 3 veces a que van queren facer aquí en Altri, ou de Viana do Castelo, non sei se foron alguna vez, entra eucalipto e sale papel, pero papel xa o que compramos normalmente, o Navigator este fai ali. É unha fábrica inmensa, moitísima máis grande que a de Pontevedra, moitísima máis grande que a que facer en Altri. Parece que está mal? Pois pode ser que este mal, según ustedes. Ence está mal? Eu penso que sí, que está mal colocada, que debía estar nos centros de Galicia, porque é onde está o eucalipto, as reservas de agua. Temos que mirar que cumpla ca legislación ambiental. Para iso está o que lles decía, se non cumple, que acerren, que fagan o que queiran, pero que non pode ser que estemos sempre non a todo. Se queren pedir máis, pois eso, ambientalmente que sea máis restrictivo todo,
pois que se faga todo máis restrictivo. Que queremos facer unha Galicia que non se pode andar en tractor, que hai que andar en burro, pois vamos a andar en burro. Pero o que temos que facer claro é que temos que dar unha seguridade xurídica a xente que quere invertir aquí. Se decimos, tens que facer andar en burro todos os días, pois andar en burro todos os días. O que non pode ser que digan despois, é que o burro caga, e non pode andar. Non, porque temos que decir a xente o que ten que facer para invertir en Galicia e poder facer unha empresa. É o que lles digo, o único que lles digo. Que sepan que os sectores esos pequenos, a madeira en Galicia é 8% do Produto Interior Bruto de Galicia. Estamos falando dunha das maiores movimentos de cartos que hai en Galicia é o sector da madeira, e sábese perfectamente. Pasaríamos a elaborar tanto as fibras textiles, que é unha parte, como o paste de celulosa. É un sector secundario, é o que queremos. Hai que mirar desde o Partido Popular o que se intenta é que cumpla a legislación ambiental. Vostedes que pensan? Que o Partido Popular quere que a ría de Arousa se estropee? Queren que... Por favor, non engañen a población. Bueno, con isto nada máis. Gracias. Bueno, antes de nada, responderlle a Pachi e dicir que está ben que busque no dicionario, que nos alegra que de vez en cando pues, falar un pouco de lingua castelá. Pero vou dicir unha cousa. Nós, dende o primeiro momento, fun ben claro. Nós estamos en contra da instalación da megafactoría. Nós estamos en contra, obviamente, de que, e incluso, vamos a ver, hai unha cuestión tamén que tamén o dixo o Partido Socialista no Parlamento Galego, que é que se fai falta endurecer a norma, hai que endurecela. Se fai falta, porque o problema é, temos que ser un país de garantía, temos que ser un país que sexa moi respetuoso e non entender, por exemplo, por eso vostede falaba que hai puntos que non lle gustan, pero xa digo eu, porque vostede non quixo dicir. Obviamente non se pode escribir nun punto nunha moción que o Goberno de España non traiciona a Galicia otorgando fondos públicos á empresa. Non, porque isto é un procedimento que está arreglado. O procedimento, e a xente ten que ter a garantía de que España é un sistema serio. Que aquí non ven calquera e di, non, aquele vou dar 3 millóns, aquel 20 e aquel 100. Non. Quer dicir, agora resultou de que non cumplía os requisitos, pero obviamente se os cumplirá habría que darlla. E non sería culpa, obviamente, do político. En tal caso, poderíamos criticar non mudar as normas para que esa empresa non o levara. Estou de acordo, pero a xente ten que xogar cunhas normas e o país ten que dar unha imaxe de seriedade e non podemos falar a lixeira, senón que nos escoito os cidadás poderán dicir, joder, é que Pedro Sánchez dixolle que non, o Pedro Sánchez dixolle que sí. Non, aquí hai unhas normas e hai un procedimento regrado e temos todos que xogar no mismo, coas mesmas normas. Aquí hai que dicir que dicimos a través incluso do propio Parlamento Galego, a proposta do Partido Socialista tamén, nos momentos se endureceron as normas no eido medioambiental. Entón, pois hai que seguir avanzando nese eido, pois habrá que facelo. Dicir tamén que nós non vemos que o Concello, como lle dicía antes, paga autobuses, nós si estamos dispostos a facelo como grupo político, si estamos dispostos a favorecer e a traballar con aqueles colectivos tamén da vila organizados ou de forma informal que quieran asistir ou incluso nos apoiamos a maior parte das demandas que se fan dentro dos colectivos de defensa, pero bueno, non vemos que o Concello teña que ser quen pague autobuses para ir a manifestacións neste ámbito ou outros, porque tamén poderíamos falar incluso no ámbito social, mañá hai unha defensa de varias normas ou avances sociais e non vamos a nós dentro do Concello a pagar, ainda que nós estamos de acordo ideolóxicamente. E quero que quede tamén unha cousa clara, porque vostedes intentan afondar sempre na división. Nós, no pacto que temos, obviamente, optamos polo contrario, senón o que nos une. E o que nos une é un programa e unha serie de accións a levar a cabo polo ben dos veciños. A diferencia ideolóxica, obviamente, vai se manter, pero nós entendemos perfectamente que somos capaces de deixar de lado esas cuestións e chegar a acordo nun pleno onde quedou patente o número de concellos que ten cada grupo e que nos obliga a todos a chegar a acordos e neso estamos traballando con lealdade e o que digo, en este caso, nada ten que ver a cuestión ideolóxica para a hora de toma de decisións en canto ao acordo que temos de programático. En outras cuestións, xa se ve patente que temos diferencias e cada un defende o que estima oportuno. Nada máis e moitas gracias. Entendo, de todas formas, que vai a retirar o punto 3 porque xa non ten sentido apoialo e o punto 4, non sei se tamén.
Ben, vamos a ver. O punto 3, co tema dos fondos, sí, o punto 4 non, porque só o llevo a remitir que fale co Concello de Cambados, que está gobernado polo Partido Socialista e ten unha pancarta en toda a fachada do Concello inmensa, e o dos autobuses non sei como xestionou porque non estou dentro do Concello, e moitas máis cousas. Entón, tampouco penso que vostede teña razón. Entón, nós o que pretendemos é que non se profundice nun modelo forestal que pon en risco a vida da poboación, porque, como todos recordarán, en Portugal pois tiveron que falecer 114 persoas e queimarse miles de casas e empresas para cambiar a política forestal, e entón agora nós vamos a continuar co que outros dixeron, máis eucaliptos non. E mire, señor Castro, se sobran moitos eucaliptos, pois o mellor é non plantalos, como dicía vostede, o mellor é non plantalos, non traer unha fábrica para plantar ainda máis. Entón, bueno, queremos que a nosa terra sexa productiva para alimentos e, bueno, o que queremos é parar isto e o que queremos é unha Galiza viva e que os nosos recursos se transformen aquí, pero que non acabemos con o noso país porque non é preciso, nada máis. Vale, moitas gracias. Vamos ca seguinte moción. Perdón. Votos, vamos en contra da moción. Abstencións. Votos a favor da moción. Queda aprobada a moción do bloque sobre Altrinón. Vale, vamos ao seguinte punto, que é a moción do Espacio Común, da moción para insistir na súa urxencia ante a negativa do Goberno a construcción da autovía Ourense-Pontevedra. Non sei quen defende a moción, Pachi. Pachi ten a palabra. Bueno, moitas gracias. Primeiro, por unha cuestión de higiene mental e de cabeza, porque a miña cabeza non dá. A miña cabeza non dá para tanto, non? Diego acaba de dicir que este grupo ten un acordo de goberno co PP que o queren cumplir. Diego, o alcalde votárono por este acordo de goberno. Votárono do partido. E vos seguides con que cumplides o acordo de goberno. Votarán vos a vos tamén, ou? Porque non entendo, porque estades aí nunha nebulosa e nin eu nin Carballiño entendemos se cumplides co partido, co goberno, non sei con cumplido. Bueno, digo isto porque o dis ti, eu non entraría en eso, pero xa que ti te recreas en que vos ides cumplir un acordo de goberno polo que o Partido Socialista expulsa o alcalde e que vos seguides aí, a verdade é que non teño. Bueno, é un dato coyuntural, pero de higiene mental. Asunto central, para min, que é moi importante, non? Esta moción que presentamos nós para reivindicar un pouco o tema da reforma, chamémoslo como que iramos, autovía, reforma, o que sea, da Nacional Ourense-Pontevedra, non é só a Nacional Ourense-Pontevedra. A Nacional Ourense-Pontevedra é a arteria pola que se nutriu sempre todo o occidente ourensán e que foi a riqueza do Carballiño, é certo que agora a autovía de Santiago nos dá moito aire, pero foi do que viviu toda a meseta, todo Madrid, Valladolid, León, todo o mundo vai a Rías Baixas por a Nacional Ourense-Pontevedra, co que levaba de economía, de viaxe, de popularidade, de todo eso. Por lo tanto, máis alá de que, me perdonan a palabra, pero un auténtico matadeiro de accidentes, de mortes, aí en Garabar morreu, no cruce de Garabar nin se sabe, en Godás nin se sabe, na reta do Isis Faria nin se sabe, e dasí todo, por eso me extraña cando chego ao Ministerio, non, que non é peligroso, na avenida nosa xa nin se sabe, non? Está claro que está colapsada. Esta é unha carretera colapsada en Carballiño, colapsada en Cerdedo, colapsada en Soutelo, colapsada en Pedre. Entón, é fundamental reivindicar, exixir e petar encima da mesa para que non lo teñen que facer. Pero é que, aparte, temos argumentos que me gustaría toparme cara a cara con Óscar Puente e dicir, mírame pos ollos, explícame unha cousa, que é moi fácil. Non hai que arreglar a carretera de Ourense-Pontevedra porque, bueno, chega ben como está e tal. Pero hai que facer un proxecto por o mesmo sitio, por Cerdedo,
para poñerlle o AVE a Vigo para que adianten 8 minutos. Un AVE que costa 4.500 millóns de euros. Entonces, para ir de Vigo a Madrid hai que pasar por Cededo e hai que pasar polo Carballiño, polo Irixe. Pero pola carretera eso non lle interesa a nadie. É unha falta de respeto, é un desconocemento, é unha falta de respeto. Non é tanto polo Carballiño, non, é por Ourense. Non pintamos nada. Non pintamos nada. Por lo tanto, eu creo que isto ten que convertirse en un debate político. E eu vexo que alcaldes do PP, alcaldes do PSOE, hai que plantarlle caro ao Ministerio. O lío que ten montado Vigo, 500 millóns de euros, porque non queren facer as curvas de Puxeiros, que me parece moi ben. E vanlle calcar un túnel subterráneo desde Vigo a Porriño. Tranquilos. O sea que para uns hai todo. Variante de Cerdedo, túnel de Porriño, e para a provincia de Ourense, que estamos na miseria, nos denegan, unha contestación do Ministerio. Mire, a autovía, pois non podemos, ainda que non dá. Vamos facer un periférico en Carballiño, un periférico en Soutelo e un periférico en Cerdedo. E vamos facer unha vía rápida, como a que había a Ribeira, ou algo. Pero que nos despachen, e sobre todo que despachen a un goberno do Partido Socialista e outro, non, mire, nada de nada, aquí non pasa nada, é moi segura, tal. Me parece un insulto político, me parece unha desfachatez, e eu pido ao goberno de Carballiño, non sei se o PP ou a persoa, non sei, aos que estedes aí, eu pidolle que aquí sí que hai que pagar autobuses, mobilizarse e poñer pancartas. Non podemos dicir tanto me dá, non, e se hai que ir a manifestarse cando veña Óscar Puente a Galicia, eu vou o primeiro. E plantámonos ali e decimos, míranos para a cara e dinos eso. É que non poden dicirnos. Por lo tanto, non só lle pido apoio ao goberno, que eu creo que estamos de acordo, non sei se basicamente, pero casi todo, pero lle pido apoio á provincia de Ourense, lle pido apoio ao alcalde de Ourense, ao alcalde de Pontevedra, ao alcalde de Cerdedo, a todos. Hai que pegar encima da mesa, porque senón, acabo xa, os do interior de Galicia somos os gilipollas de turno, que nos despachan contra esa nada, e pois nos veñen vendendo o reto demográfico, o equilibrio territorial, e non sei que máis caralladas. Non, a arteria que dá de comer, a arteria que dá a economía, que dá a vida, é esta carretera, e queremos, e temos que reclamar. Gracias. Sofía, tens a palabra. Ben, pois, bueno, unha vez máis, traemos a pleno a problemática da Nacional 541. Bueno, pois tanto como xa fai 30 anos, dende o 93, que se plantexou por primeira vez no Parlamento, era Feijóo conselleiro, por parte de Chema Ferreiro, ata o 2023, que Lores volveu a incluir no Pacto de Pedre a autovía Ourense-Pontevedra, pero non salimos dos papeles. Non salimos dos papeles, das declaracións de intencións. Sería importante que hoxe, nos tiveran a ver informarnos sobre todos os avances que tiveron durante todo este tempo. Hai un proxecto colgado do 23, pero que non temos información sobre se vai a facer, se non se vai a facer, se hai orzamento, se non, que avances teñen no Pacto de Pedre, porque claro, que a carretera que une Ourense e Pontevedra non temos outra alternativa, porque claro, decir que temos que ir por Vigo, bueno, pareceme un pouco, cando menos, bueno, en fin. Despois, para o Carballiño, nos temos o noso polígono aquí que ten que conectar con Pontevedra e temos transporte, e transporte pesado. Temos unha nacional que, bueno, pois entra dentro do ranking das máis perigosas e non sei cantos puntos negros. E claro, é moi lamentable que teña que constituirse o Pacto de Pedre por un accidente que se levou por diante en moitas vidas. E, bueno, como que fose unha sola, que hai accidentes día sí e día tamén. Esta carretera, ao seu paso polo Carballiño, vemos o que é todos os días, o perigo que hai. Levamos
tempo e tempo e tempo pedindo que se faga algunha actuación por parte do Concello ou que fagan algo porque vai haber unha desgracia, e a día de hoxe non se moveu un papel. Non se moveu un papel. A seguridade dos pasos de peón non existe, os accesos peatonales non existen, a iluminación non existe. Todos, cando nos reunimos ou falamos nunha comisión, nun pleno, no bar, en todas partes, ai que peligro, ai que peligro. Hombre, pois non vamos a estar esperando a que pase algo, non sei, pois como decía o portavoz de Espazo Común, se hai que salir á rúa, pois temos que salir, e temos que salir todos, e temos que facer moito ruído porque nos vai a vida nelo, a todos, a todos. Entón, que información nos trasladan? Porque realmente as necesidades que temos coñecémolas, as deficiencias padecémolas e coñecémolas. Será o momento xa de facer algo, non seguir pedíndolle ao Ministerio, pedíndolle a tal, dignos que non, quedamos calados, quedamos tranquilos e non facemos nada, porque así non vamos a arranxar nada e a situación é moi, moi problemática. E a construción dunha vía para Ourense e Pontevedra, a circunvalación do Carballiño e demais, eso é progreso e mellora. Seguir como estamos e decir, bueno, a ver si pintamos un paso de peón e arranxamos aquí algo, eso non é o que realmente precisa o Carballiño para mellorar. Entón, bueno, neste primeiro turno agardar a ver que explicación nos dan e en que punto teñen as negociacións tanto co Ministerio como ca Xunta de Galicia. Vale. Dentro do Partido Popular, que é o partido que represento neste momento, pois estamos totalmente de acordo ca moción, como xa se viu no Pacto de Pedre en diferentes medios, o sea, non temos ninguna dúbida que é fundamental. O abandono que ten Galicia, principalmente as provincias interiores, tanto Lugo como Ourense, é un desastre total. O sea, dende o Ministerio, o que a carretera que vai a Chantada, de Ourense Chantada, de Ourense a Pontevedra, pasando polo Carballiño, a de Valdeorras, é un desastre total. O sea, vemos fochancas, vemos de todo. Pois habrá que facer como empezan a facer en Chantada, que se poñen ali cada semana, cerran un cuarto da carretera, porque non lle fan nin caso. Hai unhas fochancas que eso é unha locura, e aquí estamos chegando ao mismo, un abandono total. Tanto o tráfico pesado, cando vai polo Carballiño, é fundamental a vertebración de Galicia, o que decimos, a Galicia interior nunca vai crecer se non conseguimos ter unhas autovías boas. O sea, estamos vendo que as autovías, circunvalación dos povos dentro da Galicia interior non chegan, non temos a población suficiente, o mellor, pensa, non sei, non estamos valorados o suficientemente dende España para que chegan aquí as autovías. Eu vexo fundamental, sobre todo o que decíamos, vamos ter un polígono industrial, eu penso que un dos maiores da provincia de Ourense, e debíamos ter unhas comunicacións acorde con ese polígono industrial. Dende a Xunta de Galicia, totalmente de acordo co que estamos falando. En todo momento apoyaron tanto o Partido Popular como a Xunta o que a mellora, primeiro, da nacional, facendo, como se fai moitas veces, que moitas veces faise unha vía rápida e logo faise un desdoblamento, pois sería empezar por algo. Pero o que vemos é que vanche pintar un cacho ou vanche arranchar un cacho porque morre alguén ou hai un accidente. En ese sitio danlle unha voltiña. Pero que é unha inversión de verdad, eu penso que é fundamental. Que hai que mobilizarse e facer cousas, pois eu penso que tamén pode ser importante para o desenvolvemento do Carballiño, sobre todo que vaya para diante esta moción. Vale, con isto nada máis, para a siguiente. Vale, doy a palabra polo Partido Socialista, Alberto. Bueno, bos días a todos. Pachi, ti falabas de dous proxectos totalmente distintos, non? Un é unha construcción dunha autovía Ourense-Pontevedra e outro é a reforma integral da Nacional 541.
Con respecto ao tema da construción dunha autovía, bueno, as respostas do Ministerio pois xa vistes cales foron, é dicir, falaban de que era un proxecto dende o punto de vista económico inviable e dende o punto de vista técnico, pois incluso falaban da complexidade aí na zona do Paraño. Sí que é curioso, que tú tamén nombrabas, que, sin embargo, co tema da variante esta do AVE pasando por Irixo aí que non poñen tanto problema. Nós somos máis partidarios, eu creo, é dicir, póñenos a excusa de que tamén nós podemos ir de Ourense a Pontevedra, collendo unha vía de alta capacidade xa aquí no Carballiño e case sin soltala chegamos a Pontevedra. Claro, fannos a dar unha volta, é dicir, dignos que aquí, pois, por exemplo, na rotonda do Megagádir, xa no Concello de Maside, collemos este trozo de autovía, metémonos na 52, chegamos a Vigo en moi pouco tempo e de Vigo, pois, pagando un pequeno peaxe por a AP9, estamos en Pontevedra. Tamén nos din o mismo, collendo a AG53, vamos a Santiago e desde Santiago volvemos a baixar a Pontevedra. Por suposto que non estamos de acordo con ese tipo de medidas. E vamos a votar, por suposto, como xa fixemos outras veces, a favor desta moción para que, dende o Goberno do Estado e dende o Ministerio, pois se poñan as mans no asunto e, en realidade, pois se non é a construción dunha autovía que si sexa a reforma integral da Nacional 541. A Nacional 541 é unha carretera do franquismo, creo que estaba no cuarto plan de accesos a Galicia do ano 39 ou ano 41. A única reforma sustancial que se fixo foi alá polos anos 70, algunhas curvas que sacaron, o de, por exemplo, esa nacional antes pasaba polo medio de Pedre, quitaron, é dicir, variaron, fixeron unha variante e quitaron. Aquí incluso, non sei se vos dades conta, no Pico mismo, aquí antes de Godás, quitaron unha curva. Todas aquelas reformas foron feitas nos anos 70, desde entonces nunca máis lle tocaron. Falabades do accidente que houbo no río Lérez, que foi o que lle levou agora a cambiar e facer este tipo de obra. Xa houve un accidente bastante perigoso, non sei se vos acordades, no ano 2001 en Brués, aquel autobús de Monbús que tamén caeu no Viñao e que deu lugar a moitísimas mortes, e aquí pasaron gobernos de todo tipo e de todos os colores, é dicir, aquí pasou pois o Partido Socialista, pasou o Partido Popular, volveu o Partido Socialista, volveu o Partido Popular e agora está o Partido Socialista e seguimos sin conseguir eso, non? Unha reforma integral que é o que propón este Pacto de Pedra da Nacional 541. Nós, dende o Concello do Carballiño, e pensando pois un pouco en positivo, estamos intentando facer obras que están dentro das nosas posibilidades. Colgousevos no expediente este proxecto, que é a construcción desta rotonda aí na zona de Toscaña, empezaría un pouquiño antes do cruce de Toscaña, máis ou menos na zona esta dos Chalés, e iría ata o cruce da carretera do Irixo. Aí falamos de un firme novo, falamos de aceras a un lado e a outro, sistemas de drenaxe novo, alumbrado, muros de contención para as beiras rúas onde fain falta facer eses muros de contención. É dicir, estamos falando dunha obra que ten un presuposto de execución material de 752.000 euros, algo que é bastante viable, que poderíamos, non digo financiar nós única e exclusivamente, pero pois o mellor pedindo a axuda á Diputación e á Xunta de Galicia para acometer este proxecto. Estamos tamén co tema do grupo semafórico de Catro Camiños, sabedes que está dando problemas, é da época do ano Catapún, debe ter 40 anos ou máis de 40 anos ese grupo semafórico. Encargamos unha auditoría de como está o tema dos semáforos en Catro Camiños. Eu dime conta de que, e pasaronme un plano, unha das empresas que me está facendo a auditoría, un plano dos anos 40, 50, donde xa ali recollían que parte do cableado pasa pola tubería do saneamento. É dicir, con todo eso o que conleva. Entonces, bueno, xa teño aí máis ou menos un presuposto para un grupo semafórico novo, obra civil, co cal estamos no tema, xa vedes, son dúas obras, a rotonda, grupo semafórico, temos que facer algo na zona da Fuchela, estamos intentando falar con Fomento e ver que facemos aí na zona da Fuchela. Falan de facer unhos badenes con moi pouco resalto por o tema de os camións dos eólicos, os peraltes non poderían ser unhos cambios de rasante moi grandes. Estamos falando do mellor tamén de algún tipo de semáforo con un pulsador única e exclusivamente para peóns e entonces, bueno, o Concello do Carballiño dentro das súas posibilidades está con estes tres proxectos e, por suposto, que vamos a votar a favor desta moción e solicitarlle ao Ministerio, ao Estado ou a quen corresponda, se non é unha autovía, é a reforma integral da Nacional 541 e estamos totalmente de acordo. Nada máis. Vale, ten a palabra Pachi. Sí, gracias.
Bueno, eu creo que estamos todos de acordo, estamos completamente de acordo, e creo que a clave é hasta onde podemos exercer unha medida de presión. Está claro que o Ministerio pasa. Está claro que o Partido Popular, agora, esperemos que, se en algún momento chega ao goberno, piloten eles esta tan reivindicada rúa, o sea, autovía, pero a nós tócanos, representando o povo do Carballiño, tócanos neste momento canalizar a presión social ao Ministerio de Transportes, o Ministerio de Óscar Puente. Por lo tanto, Alberto, hai que poñer luces largas. De acordo que a Fuchela, mentras a carretera pase por a Fuchela, é imposible resolverlo, porque por moito que lle digas a xente vai cruzar. E Carballiño non sei cando nin como, pero necesita un periférico. Por qué? Porque, oi, Medrou, afortunadamente, medramos moito, o que era unha carretera que pasaba por aí, en este momento convírtese en un problema de seguridade, en un problema que temos que mirar. Por lo tanto, eu pidolle ao goberno luces largas, pidolle que levantemos a cabeza, que non pensemos que arreglar os semáforos, que é fundamental, pero estamos falando de outra cousa, estamos falando de que a provincia de Ourense é unha parte da provincia de Pontevedra. Necesitamos todos estes que nos veñen vendendo o reto demográfico e outros rollos, dicille, mira, se é moi fácil. Non fai falta que me des 1.000 euros por cada neno que nace, que non chegan nin pos pañales. O que fai falta é que me des traballo, que me des infraestructuras, que me des onde colocar unha empresa que poda salir e colocar as torres eólicas rapidamente en Marín, que é o que nos está pasando agora. Non que cada vez que pasa unha torre, pois se monta un lío tremendo. Por lo tanto, eu creo que estamos falando dun tema de futuro, estamos falando dunha idea que todos nós estamos coincidindo, e a clave é hasta onde temos medidas de presión. Bueno, eu vexo que o Partido Popular, polo que estamos lendo, está moi implicado no tema, hai que exixirlle ao Partido Popular que aprete no Congreso, e eu creo que o Pacto de Pedre, que o vin varias veces, o digo con cariño, moi borrollista. Borrollito, non, hai que facer presión social, hai que mover, hai que cortar a carretera, pois hai que cortar a carretera unha hora e que non pasen indios e que sepan que estamos aquí. A vida funciona así, se non hai presión social, non nos fai caso nadie. E Carballiño necesita que esta autovía, e coincidimos, pidamos unha autovía e que nos den o que nos teñan que dar, pero pidamos unha autovía. Se pedimos unha reforma, nos dan unhas aceras. E nós o que temos que pedir é unha autovía para que depois nos den o que teñamos. Por tanto, eu non quero insistir máis, moitas gracias. E a verdade, pedirlle, non sei a quen, ao goberno este, non sei a quen sea, pois ao alcalde de turno ou ao alcalde sin turno, que, por favor, que nos convoque, joder. Que nos invite, cando veñan os de Pedra e os de todos, invitado a oposición. E vamos ali. E xuntos todos os partidos, e todos os concellos, e de ver como levantan a cabeza e poñen as orellas tesas. Que iso é a clave e a antesala de que, polo menos, fagan caso e fagan un proxecto. Moitas gracias. Sofía, tes a palabra. Ben, grazas. Ben, pouco máis que engadir, porque, bueno, os dous proxectos son fundamentales, tanto a reforma integral da Nacional 541, sobre todo o seu paso polo Carballiño, obviamente, barrendo pa casa, e a autovía Ourense-Pontevedra, evidentemente. Entón, é que non nos queda outra máis que exercer medidas de presión, e si é certo que se os alcaldes solo non chegan, pois o mellor pois todas as corporacións de todos os concellos, que non son poucos, que conforman o pacto e toda a veciñanza, pois o mellor fai máis presión e conseguimos mellores resultados, que é do que se trata. E si é certo que, bueno, todo o que nos relatou o concelleiro do Partido Socialista é moi necesario e é urxente. Entón, agardo que, bueno, agora, polo menos desta volta, xa vimos que hai un proxecto, xa vimos que están traballando en algo, agardo que se materialice canto antes, porque, como decía antes, todos somos conscientes do perigo que hai no tramo que pasa polo Carballiño.
e canto antes o arranxemos vai a ser mellor para toda a veciñanza e bueno, deso se trata, de traballar para facer medrar a nosa vila. Nada máis, e decir que estamos a disposición do Goberno para conquerir todas estas reivindicacións. Vale. Dentro do Partido Popular vamos a votar a favor desta moción porque nos parece o que decíamos fundamental para que a vertebración de Galicia, a Galicia interior, sobre todo para o Carballiño, para que medre Carballiño podamos pasar dunha vila a unha poboación xa de certa importancia, sobre todo de comunicacións, traballo, que estamos medrando moi ben, pois é perfecto. O primeiro que vemos para intentar facer algunha medida de presión, pois habrá que xuntarse e intentar entre todos ver o que podemos facer. E dende o Partido Popular estamos abertos a calquera iniciativa, tanto do Concello como do resto dos grupos políticos, para pedir, este é o primeiro paso, queremos seguir traballando para que se poda facer tanto a circunvalación como o desdobramento da autovía, primeiro a vía rápida e logo o desdobramento da autovía. É moi importante para o Carballiño calquera dos pasos que se empece a facer algo. Moitas gracias e dou a palabra a Alberto. Bueno, nada máis que decir, vamos a votar a favor desta moción e, por suposto, medidas de presión as que sexan. Sí que é certo que teremos que implicar máis a oposición, cando sexan as reunións do Pacto de Pedre, pois que todos teñamos voz e voto en ese tipo de reunións e facer presión o que faga falta. É dicir, antes Pepe aí falaba, por exemplo, do que fan en Chantada, de que cada certo tempo cortan a carretera e tal e cual. Aquí, se o temos que facer, pois teremos o que facer tamén. Co cal, nada, disponibilidade absoluta por parte do Concello e poñernos todos a remar no mesmo sentido. Nada máis. Vale, Pachi, ten un último minuto. Unhos segundos nada máis. Primeiro agradecer o apoio, pero recordarvos a toda a corporación que é a terceira vez que o aprobamos e non nos fan nin puto caso. Por lo tanto, temos que facer algo máis. Eu que vos pido aos que estades aí é que, alcalde, ou que lle transmitas, polo menos, aos membros do Pacto de Pedre, que queremos xuntarnos. Que sería bo que todas as corporacións daría unha imaxe boa. Todas as corporacións, máis alá dos alcaldes, que nos xuntemos as corporacións e que anunciamos en esa xuntanza que queremos abrir as negociacións ou que vai haber follón. Para que nos tomen en serio e para que vexan que vamos en serio. Evidentemente, nós o único que vos queremos decir é si aprobamos isto e o olvidamos, como as outras veces, non nos fan nin puto caso. Por tanto, eu creo que hai que aprobalo e pedirlle ao Paco, o tío, que decillades, se o considerades oportuno, nesto non vai na moción, pero é unha reflexión, non? A moción pon o que pon, pero eu pediría que vos comprometades a que chamar a xente, convocar e a ver se somos capaces de meterlle presión ao tema. Moitas gracias. Vale, votamos. Votos a favor da moción? Unanimidade. Queda aprobada a moción do Espacio Común. Vamos ao punto 6 do expediente 3569-2025 da moción de Espacio Común para que se faga un proxecto integral de futuro do Parque de Carballiño. Ten a palabra Erika. Hola, bo día a todos. Esta é outra moción que reiterada como a anterior, que xa veu varias veces a pleno. Máis ben, isto leva dende o 2011 presente no Concello do Carballiño. Xa era unha obsesión de Argimiro, concurso de ideas, despois Fumega e Argimiro cos seus pactos pois impuxeron que se tiña que facer un concurso de ideas, aprobáronse un montón de veces, levamos máis de 10 anos con elo. Posteriormente o PP volveu a traer aquí o concurso de ideas para que se aprobara cando estaba gobernando con maioría absoluta o PSOE, volveuse a aprobar
o que vemos e observamos é que ata agora leva sido unha tomadura de pelo, que todo o que se leva feito son decisións erráticas, arranxando aquí, facendo ali, accións ailladas, e como se está levando a cabo agora unha acción na área da piscifactoría que non sabemos moi ben a que corresponde, a que proxecto corresponde e a que está. Entón, nós o que solicitamos é, pois eso, que se elabore un proxecto integral para o parque, integral. E xa sei que a Concelleira de Medio Ambiente pois me vai a responder que non nos temos nada valorados, que non lle consideramos nada do que fan, que xa ten un proxecto aí en camiño. Bueno, en camiño tamén xa estaba o concurso de ideas. O que fai falta, como dicía Sofía na anterior moción, é que saíamos dos papéis, porque non saímos dos papéis. E que, bueno, que fixo moitas cousas, que mandou arranxar o río, ela mandou limpar o río nas orillas do río Arrenteiro. Tamén hai que recordar que o río Arrenteiro é dende Veneres a Pontarriza, que non só é o tramiño este do Carballiño, que quitou as ocas, que eran moi perigosas, porque, bueno, dixo que atacaban a xente, que eran moi agresivas, pero, bueno, despois debeu haber algún despiste porque caeron unhas árbores ali perigosísimas no mesmo sitio das ocas, menos mal que non estaban as ocas, senón igual as mataban. E que, bueno, tampouco pillou a ninguén polo camiño, eso, bendito. Despois, aínda máis tarde, de todas estas podas e estas cousas, pois caeron unhas ramas na entrada do parque. Entón, bueno, sí, sabemos que están a facer cousas, que teñen moitos proxectos, ainda non sabemos moi ben, despois de ler a documentación que nos pasaron despois da comisión, porque sabendo que van as comisións, as mocións anticipadamente xa nas xuntas de voceiros, ás veces pregúntome para que sirven, porque temos que reclamar posteriormente a documentación xa que nunca a poñen con tempo. Entonces, non entendo moi ben. Despois queixense de que solicitamos comisións que están baleiras de contido. Bueno, pois que non entendo que traigan un tocho para ler e que o entreguen despois de que solicitemos que, por favor, se agregue toda a documentación pois na comisión. Cando tivemos anteriormente xa unha xunta de voceiros se deberíase levar, que hai que pedirlle todo a contagotas. E, bueno, xa sei que están arranxando cousiñas co obradoiro, as pasarelas que caen, que, bueno, que as vai arreglar o obradoiro e todas esas cousas. Non é que non o valoremos, é que hai moito que facer, claro, é que hai cousas que hai que facelas e facelas ben. Inda hai pouco caeron persoas nas beiras rúas do parque, está posta a reclamación no Concello, con lesións importantes. Bueno, é que vai a pasar un pouquiño como que falábamos da Nacional 500, da Nacional do Carballiño, que hasta que pase algo, porque pasar xa pasan cousas, pero ata que pasa algo grave, pois non se vai a arranxar. E, bueno, sí, lendo toda a documentación que tal, ainda non teño moi claro cal é o proxecto, se redacción do proxecto das Barcias se chama ou redacción do proxecto de rediseño de zonificación del parque público As Barcias no parque municipal. Porque nunhos sitios pon unha cousa, noutros pon outra, non sei, non teño claro se se vai a rediseñar solo o parque As Barcias ou todo o parque municipal. Entonces, bueno, tamén nesta primeira intervención, a ver se nos lo poden aclarar. Gracias. Ten a palabra Sofía Plovenega. Gracias, alcalde. A ver, vamos a ver. Bueno, outra vez temos aquí en riba da mesa unha moción ao respecto do parque municipal. E claro, teremos que traer 300 máis porque a situación é crítica. Distintos grupos políticos, trouxemos aquí por partes reformas integrales, por partes de... Bueno, isto é un caos. Isto é un caos. Eu xa non sei, realmente non me podo imaginar a veciñanza do Carballiño en que punto está, porque non sei en que punto estou eu. Aquí, por parte do Partido Popular,
A máxima era o concurso de ideas, patrocinado por Argimiro Marnotes, veu a pleno, non sei cantas veces, o Partido Popular insistía, aprobouse por unanimidade, todos estamos de acordo que cada concelleiro que pase da corporación que lle corresponda non pode chegar ao parque e facer o que lle dé a gana. Dito isto, non me interpretedes con desprecio, quero dicir, con toda a boa fe que poida ter o concelleiro ou concelleira responsable, bueno, chegamos a un acordo, supostamente chegáramos a un acordo donde o proxecto tiña que ser integral e desenvolvelo por fases. Pero claro, neste momento eu penso que estamos, correxídeme despois se me equivoco, xa non hai proxecto integral e estamos desenvolvendo por fases as ocurrencias do momento que nos toca. Porque claro, se o mesmo Partido Popular que defendía unha cousa agora defende outra, non sei se é por influencias do Partido Socialista, que entendo que o Partido Socialista non cambiaría de opinión, seguirá pensando o mesmo, non sei, tamén me gustaría que me aclararan. Despois, que o Parque Municipal precisa un mantemento diario, levamos reclamando eso ano tras ano, día tras día, que temos que ordenalo, que temos que é a xoia natural máis importante que temos. Son máis de 40 hectáreas que nos dan para facer, respetando medioambientalmente o espazo, un montón de cousas. O Parque Municipal, o Paseo do Arenteiro, o Parque Etnográfico, a Piscifactoría, o Muiño das Lousas, o Camping Municipal, a Fábrica do Papel, todo isto que acabo de enumerar agora mesmo, en que condicións está? Elevamos ano tras ano dicindo hai que poñer en valor o camping municipal. Sí, xa estamos en elo. Eu xa non sei se lle puxeron o teito ás pallozas, que xa non lle puxeron a palla, creo. Xa non sei, paso por ali, pero xa non o vexo. Xa non me acorda. Vale, como? Ves? Non toparon a palla, va por Dios. Bueno, a fábrica do papel, vamos a abrir a fábrica do papel, vamos a abrir a fábrica do papel. Seguimos ca fábrica do papel pechada. O Muiño das Lousas, menos mal que Carlos sabe poñer en valor os negocios. Aí está. A Piscifactoría, o paseo fluvial do Arenteiro, cae os cachos. Cae os cachos. E eu entendo que fagan unha actuación aquí, outra actuación ali, e bueno, van tirando como poden, pero vamos a ver, o sea, a inversión que se fixo nese paseo, o potencial que ten, e non somos capaces de mantelo. Pero claro, de mantelo non un cacho aquí e outro ali, e despois, hombre, por pintar 4 madeiras, se llevamos que ter que construir, non sei, un monolito en señal de agradecimiento, o que o faga, pois, home, entendo que non. Eu agradezo a boa fe dos concelleiros e concelleiras que gobernan, agradezo o traballo que fan, non dubido que traballan moitísimo. Amigos, o resultado hai que valoralo, porque claro, a veces non é todo traballar moito para non salir de onde estamos. Entón, neste primeiro turno, a verdad é que non vou repetir as deficiencias que ten, as necesidades que ten, porque sabémolas todos. O que me gustaría que me aclararan nos seus turnos de intervención son as incoherencias. Primeiro era proxecto integral, agora son as ocurrencias de turno. Despois, que se vai a facer? O do proxecto. Bueno, isto eu non sei se é un proxecto e como ben decía Érica, miren, señores, aquí non temos, a oposición non ten dedicación exclusiva e entonces ou cargan a documentación para as comisións ou deixen xa de tomarnos o pelo. Porque claro, tú das por feito que xa non hai documentación porque pois non se debate na comisión, aparte eran vostedes os máximos, é que as comisións, é que non hai contido. Oiga, o contido teñen que xerar vostedes. Mira, non hai un pleno no que a oposición non cumpla cas obrigas que ten, que é o Bloque presentar unha moción e Espazo Común dúas, non podemos presentar máis. Entonces, que contido lle vamos dar? Facemos preguntas, debatimos nas comisións, mándannos a aquel país que non vou decir a donde, e entonces despois é que non hai contido. Home, pois que xeneren vostedes. Que pasa? Acaso non presentan a documentación nas comisións porque teñen algo que agochar? Sí, bueno, pois nada máis. Ala, hasta a segunda intervención. Gracias. Ten a palabra Elvira. Hola, bo día a todos e a todas. Ben, Érica, onde estabades fai 14 anos?
Alégrome de que recuperedes o interés polo parque agora de repente, a raíz das novas que acaban de salir na prensa. Eso quere decir que algo doe. En canto que pos na moción accións erráticas, sin ton ni son, sin un patrón, sin entender a orden de prioridades, que as obras non encaixan co entorno. Estades sempre ca mesma cantinela. Pero mira, doeme especialmente isto que pos aquí, que está relacionado co xardín aromático, porque, primeiro, é unha actuación a desenvolver por un obradoiro de emprego, donde as rapazas e os rapaces están dando o mellor de sí, donde hai un director ao frente, donde hai un docente ao frente, que os teñen controlados en todo momento, que saben perfectamente, están recibindo horas lectivas, saben perfectamente o que están a facer. E o que máis me doe é que non sodes capaces de deixar rematar o proxecto para poder opinar. O proxecto está sin rematar, o cal quere decir que vostede non se pasa moito polo parque. Vostede non discurre polas zonas da piscifactoría, nin tampouco. Sabe o que lle pasa a vostede? Que lle falan de oídas. E o que di aquí, dio de oídas. Eu invito a que vaya ao parque. Despois de que a súa forma sempre de actuar é o mismo, contestareille despois as ocas. Primeiro debería ler a Lei de Sanidade Ambiental e a lei que saliu nova dos animais. Eso é o primeiro. En canto á actuación, vamos a falar realmente do que nos interesa, do parque. Primeiro, esta moción xa non ten lugar porque o anteproxecto do parque xa está. Voulle decir as liñas de actuación, igual que a Sofía. Ten liñas de actuacións definidas, onde podemos falar dunha extensión de casi máis de 30.000 metros cuadrados, solo na zona das Barcias. Ademais da ribeira do río Arenteiro, ademais da fábrica de papel, o camping, etc. Neste proxecto imos contar cunha lagoa rehabilitada, unha actuación previa a cargo dos fondos Next Generation, en canto ao drenaxe da auga, o desbroce, a canalización desa auga za propia lagoa para impedir a humidade que aí se xenera e o encharcamento. Segundo, imos facer, sí, unha zona de concertos, porque moito falar de traer cousas para o Carballiño, de traer concertos, festivais, e onde? Pois vale, aí imos facer unha zona de concertos. Este espacio estará complementado con este proxecto das Barcias en canto a servicios, esparcimento, iluminación, etc. O primeiro paso que se deu foi a eliminación da Casa das Barcias, que xa era patrimonio do feísmo do Parque Municipal. Co cual, señora Érica, as actuacións non son improvisadas. Primeiro hai que facer unhas para poder seguir e facer as outras. Contaremos con deseños de paseos fluviais e paseos de bicicleta, onde se busque accesibilidade, pensando sempre e en primeiro lugar na mobilidade das persoas con dificultades, os invidentes, os anciáns, os nenos e incluso os carriños dos bebés, entre outros. Porque, mire, o obxectivo desta concelleira en medio ambiente é a accesibilidade no parque, en todas as súas zonas. Contaremos cunha plataforma sobre o río Arenteiro, previa autorización da Confederación Hidrográfica, priorizando as sendas que xa temos, desfrutando do que xa temos, con seguridade cara ao río, pero sempre que este integrado. Contaremos con espazos de xogos, esparcimentos estructurados por idades, donde os nosos pequenos podan actuar conforme o entorno e podan gozalo. Contaremos con espazos para as persoas maiores, con exercicios adaptados, con espazos comuns para pequenas reunións, para as prácticas deportivas individuais ou colectivas. E cabe a posibilidade de contar con un espacio ad hoc, é dicir, para merendas, para cumpleanos, para pequenas celebracións, etc. Contaremos sempre e de acordo ca consoancia do paisaxe con un refuxio climático, sen demasiada estrutura, pero que sirva para resguardarnos do frío incluso da choivia ou do calor, e incluso teña un carácter individual en conto á lectura. Contaremos, unha vez analizado o arborado e a vexetación de sotobosque de Ribeira,
Caución, permitidesme, por favor, porque isto é de interese de todos. Caución de árbores e vexetación por coloración e texturas que aporten cor e armonía na zona, tendo en conta sempre e priorizando o mantemento cero. En canto á didáctica, que non nos olvidamos, contaremos, unha vez que todo este diseñado e disposto, con uns módulos de cartéis para a orientación e para a sinalización do espacio, co xeito de exercer unha labor didáctica e que aporte coñecemento sobre a natureza, a vexetación e a fauna. Agora dígame, señora Érica, de Espazo Común... Elvira, por favor, acaba. Sí, estou rematando. Ou señora Sofía, se estos son actuacións errádicas, sin ton nin son, sin patrón, sin atender a unha orden de prioridades lóxicas. Na segunda intervención explicareille, nos apostamos por un plan rector, non por un plan integral. Explicareille a diferencia e por qué. Ahora mismo nada máis. Ten a palabra Diego. Bueno, ben, a verdade é que é sorprendente. Di a voceira do BNG e tamén a de Espazo Común que se lle nega a información, que non vai ás comisións, que o escualentismo... Pero se vostedes, como vamos a dir, para que sirven as xuntas de voceiros? Se vostedes non traen a moción ás xuntas de voceiros. Se falaran con Adolfo, isto antes de dicirlo, por exemplo, no caso de Érica, pois houbera sabido que moitas veces incluso se inclúen por urxencia na comisión as súas mocións porque as presentan tarde. Así que Diego, tú estás de coña. No, no. Bueno, pero tú Se estás de vostedes coña. trouxeron, se vostedes presentaron algunha vez unha moción na xunta de voceiros, díganos. É certo ou Pero non? que non é onde as temos que presentar. Puntón. Sí, e falamos de eso. Puntón. Cando presentamos, cando vostede o que pasa que non quere que fale, como sempre, pero bueno. Fala o que queiras, que total para decir eso pode falar 10 minutos. Por favor. Bueno, pues falo o que queira, e o que dixen é totalmente certo. Digo eu, sí, efectivamente. Que veñen por moción... E logo non traedes vos propostas de goberno por urxencia. Por favor, todos. E cousas que se tiñan que presentar antes. Érica, cando se toca a ti falar... Hai cousas e cousas. Que hai Por cousas favor. que non pode ser. Mira, o primeiro que temos que dar é un respeto e un para todos e educación. Pero que está faltando o respeto porque está faltando a verdade. Claro, Ahora estou exacto. falando eu. Cando che toque o teu turno de palabra, dille o que queiras. Pero ahora, por favor, respetade. Mira, somos os representantes dos cidadáns. Temos que dar, ainda que sea difícil, cordura, educación e respeto. Intentalo. Pero a ver, Pepe, A ver, claro, eso vamos é a ver, Pepe, vamos a ver. Por Unha favor, cousa repito. Déixame un segundo, decirche, unha cousa é que teñamos diferencias de opinión, eso está clarísimo, fales e debatimos. ti, dices o que E queres. outra é que nos este faltando o respeto porque está faltando a verdade, porque o que está dicindo non é certo. Vale? Entonces, diferencias de opinións debatímolas nos noso turno de palabras. E si O que non podemos facer é por alusións deixar que mintan e que os veciños pensen que están... Érica, non tes a palabra. Eso non pode por ser. favor. Dende logo, o que é faltar o respeto, xa vemos que non fai. Pero, bueno, en todo caso, manteño o que digo. Vostedes na xunta de voceiros non presentan as mocións e, posteriormente, moitas veces incluso a presentan tarde. Por lo tanto, ten que vir, vai á comisión por urxencia. Esa aproba a urxencia da moción. E manteño e digo, e así é, ademais. Dito isto, nós é certo que se falou durante varios anos dun concurso de ideas e finalmente pois desbotamos xa hai un tempo pois que consideramos que non era a fórmula máis acaída. Agora se está con un procedemento que entendemos que sí que é o máis acaído e que non vou afondar porque xa acaba de falar a concelleira de Medio Ambiente sobre a proposta que se fai. Dicir que vostedes afirman que todo o que se leva feito son decisións erráticas e illadas nos últimos anos, e eu, como non estou de acordo, pois voulle falar de algunhas delas. Dicir que no ano 16, por exemplo, se fixo a compra real dos terreos da fábrica do papel, tamén dicir que no ano 17 se realizou a recuperación da mellora do paseo fluvial do Orenteiro entre a área recreativa de Toscaña e de Ponteveiga por máis de 150.000 euros nas dúas marxes.
Dicir tamén que, por exemplo, no 19 realizamos as obras de reposición da rede de saneamento dende perto do cuartel ata a praia fluvial do Cuco por 100.000. Falo todo porque nós entendemos o parque tamén, como incluído tamén o paseo do Arenteiro pola zona urbana. Tamén realizamos unha mellor recuperación integral, como recordan, do lavadoiro de Toscaña e do Parque Infantil Amalia Mosquera, que por valor de 300.000 euros, que é certo que aí temos varios problemas e que estamos tratando de arranxalos, os recoñecemos, en eso se está a traballar. Tamén, por valor de 140.000 euros, incluso se asfaltaron varias vías que tamén forman parte do parque. Tamén dicir que se realizou, como dicía a concelleira, a demolición da Casa das Barcias por 60.000 euros, tamén se construiu un parque de calistenia que a vostedes lle gustaba moito por 48.000 euros, tamén dicir que restauramos e limpamos a Ponte de Veiga por 25.000 euros, tamén dicir que na fábrica de papel, na actualidade, se está a rematar a reconstrucción do sistema fabril de produción cunha inversión de 165.000 euros para a súa apertura a curto prazo, onde tamén contamos, neste caso, con un acordo que a propia Consellería de Cultura, e que gracias tamén á boa xestión deste grupo de goberno, pois tamén na captación de fondos europeos que pudo permitir esta actuación, como digo, pois tamén se vai realizar outra, ou se está a realizar outra, na mellora da eficiencia climática das Pallozas no campo municipal por valor de 140.000 euros. A parte, teño que dicir tamén que nos últimos anos, en 2015, se realiza de forma regular un mantemento, tanto con brigadas pois que en convenios como tamén externalizadas, é certo, pois para que este en condicións óptimas. O parque municipal é moi grande e está claro que eso non vai ser nunca un xardín, pero dende logo que si entendemos é que hai que ter un concepto global do que queremos chegar a ser, e neso se está a traballar. E tamén, por exemplo, pois, que tamén se me olvidaba, quero recordar ahora que estaba repasando un poquinho outras tamén actuacións que se fixeron, como poden ser os miradoiros, o que está aí onde o balneario, ou mesmo tamén na Pena dos Namorados, onde se fixo tamén unha recuperación da zona e se fixo unha pavimentación que a une co propio parque municipal, co camping municipal, perdón. En todo caso, creo que o proxecto que se está a facer, obviamente, é un documento vivo onde se vai poder aportar, onde, dende logo, hai moito que traballar. Eu penso que esa proposta, que ese proxecto que se está a facer, responde perfectamente ao que se propón dende Espazo Común, que é o punto, quero ler, por certo, o punto que vamos a votar é que rematen as actuacións improvisadas e illadas, co cal xa respondemos que nin son improvisadas nin illadas, e se elabora un proxecto integral de futuro para o Parque Municipal do Carviño, tal como acaba de redactar a concelleira da idea que hai sobre o proxecto, e que tamén o teñen vostedes no seu poder. Nós entendemos tamén que se debería retirar esta moción, posto que isto xa está de sobra cumplido. Nada máis en esta primeira intervención, moitas gracias. Ben, Vale. Primeiro de nada, decir, Diego, que mentías descaradamente, e a mostra está aí vista por todos os veciños do Carballiño, cando non entregastes a documentacións en varias mocións e chegamos ao pleno e hubo que retirar mocións porque non tiñamos a documentación. E o pleno seguinte, como por exemplo o túnel de Rapariz, volver a retirar a moción porque seguíamos sin a documentación. Vale, nada máis que decir, poden ver os veciños do Carballiño nos plenos. Doña Elvira, eu no 2000, fai 14 anos, estaba na oposición. Eu fai 14 anos estaba gobernando Argimiro, estaba na oposición. E anteriormente, pois, compráronse as Barcias, fixose o Muiño das Lousas, fixéronse as Pallozas, o Paseo de Arenteiro, comezouse a fábrica de papel. Nada, non se fixo nada relevante, como podes observar. Ahora, vos, como xa dixestes nalgún momento, aquí no pleno vos facedes actuacións imperceptibles. Entón, bueno, claro, entendo que despois vos enfadedes porque nós non lle damos recoñecemento. E voulle dicir unha cousa, si ten lugar esta moción, porque hai un pouco de tempo, non moito, levaron vostedes unha moción ca que estábamos plenamente de acordo. Sí, señor. Que falaba da nula xestión municipal, que pedía, vou ler tres cousas, vou dicir só o que pedía. Facer un plan ordenado de recursos do parque, facer un plan rector de usos do parque, ter unha brigada de obras múltiples forestais e arranxo da Casa das Barcias. O único que hai que recoñecer é que despois de 20 anos de ilegalidade tiraran a Casa das Barcias, por fin, está moi ben feito. Pero, onde está todo aquilo que pedía de facer un plan para facer clareos, para as claras e podas organizadas, etcétera, etcétera? Ula brigada de obras, ulo plan natural para evitar as caídas das árbores e organizado. Ou van a ir tamén sin un plan integral
natural no que se leve a cabo a organización arbórea. Van a ir así ao tuntún, como van sempre. O proxecto de masas forestais que pedían, non sei onde está, porque aquí só falan de zonas, de facer, de ubicar. Por certo, as Barcias é zona inundable, non sei se o saben. Entón, bueno, facer un parterre de terra llano, pois non sei. A intervención da piscifactoría. A intervención da piscifactoría, claro, evidentemente, os nenos que están aprendendo non creo que tomaran a decisión. Eso usaba moita xente de zona de recreo nos veráns. Ahora, podeme decir a que proxecto corresponde? Porque se aínda están iniciando os papéis para facer un anteproxecto do parque, a que proxecto corresponde? Dime que eso non son actuacións ao tuntún. Eso son actuacións ao tuntún. Se se encargaran de facer o plan integral e empezar polo que hai que pensar, polo natural, seguidamente seguir polo mantemento e desarrollar posteriormente o plan por zonas e levar a cabo as medidas urxentes que hai agora para que non caia a xente nas aceras, como está caendo, que non lle caigan, porque sí, interésalle moitísimo a mobilidade da xente, pois é importantísimo que esa mobilidade da xente non lle caigan árbores en riba. Importantísimo. Por eso non se pode empezar a casa polo tellado. Hai que empezala por onde hai que empezar. En esta intervención nada máis. Gracias. Ten a palabra Sofía. Gracias. Bueno, vou a empezar contestando a Diego. Vamos a ver. Agardo que sexa riguroso. Mira, nas xuntas de voceiros falamos das mocións que vamos a levar a pleno. Falamos delas. Si é certo que non as presentamos físicamente. E tamén é certo, e aquí o recoñezo, que o mellor, no meu caso particular, vou apurada, porque mira, Diego, debería ser... Sí, fai así, home, fai así. Debería ser máis respetuoso e máis empático con aquelas compañeiras e compañeiros que non estamos liberados e facemos números para compatibilizar a nosa vida laboral coa vida política. Non todos temos o riñón forrado co salario da Diputación e do Concello do Carballiño. E estades no goberno de máis liberados da historia do Carballiño. Entonces, pouca las gracias que traballedes, filliños. Entón, mira, si o teu argumento é decir es que eu non presento a documentación porque nas xuntas de portavoces, en vez de presentarme o papel, dinme vou presentar unha moción sobre esta temática. Home, por Dios, que queres? Que te aplauda. E por eso che digo, sé un pouquiño máis solidario, respetuoso, xa que tú estás ben acomodado, estás ben sentado na silla, ten conta co pacto, sé un pouco solidario cos demais, home, cos que temos que traballar duramente, vale? Entón, eso por unha banda, despois por outra. Con respecto ao portavoz do Partido Popular, vamos a ver, mire, explíquelle a diferencia o seu grupo, a súa nova xestora, de cal é a diferencia entre un plan integral e un plan rector, porque os anteriores que forman parte do seu grupo pedían un plan integral e aquí están as mocións, aquí están as mocións. Entón, unhos piden un plan integral e os outros piden un plan rector, poñedes vos de acordo, que eu, por ahora, non teño pensado formar parte da xestora do Partido Popular. Entonces, despois, o que sí lle tendes que explicar á veciñanza do Carballiño son as incoherencias e os incumplimentos sistemáticos dos acordos dos plenos. Mira, foi aprobada por unanimidade o que non se fixeran actuacións illadas no Parque Municipal, que non fixera cada un o que lle dera a gana, independientemente da boa fe e das ideas brillantes e maravillosas. E que, ademais, hoxe neste pleno podemos ver como tanto as dúas concelleiras do Partido Popular es todo para el pueblo, pero sin el pueblo. Regulamento do conservatorio, o que nos digamos, proxecto do Parque Municipal, o que a min me dé a gana. Pois non é así, señoras. Non é así. E os demais teremos dereito a decir que incumplen cos acordos. E remato xa pedíndolle que, por favor, non volvan repetir que non vamos ao parque, que non vamos aquí, que non vamos ali. Porque, mire, o exemplo que acaba de poñer vostede da piscifactoría, home,
e dos que estamos aquí coñecémolo todo, os adolescentes vanse bañar ali. Eu... Os adolescentes... No, pero vamos a ver, pero é que a vosa obriga, Elvira. Pero é que a vosa obriga. Como? Pero vamos a ver, pero é que así facedes na comisión. Pero que queres? Que che aplauda así? Queres que che aplauda por cumplir cas túas obrigas? Home, xa era o que me faltaba. Sofía, por favor, acabo. Sí, acabo. Entón, oiga, todos vamos por todos os sitios. O único que pedimos é que se cumplan os acordos e que co potencial que ten o parque municipal vostede non faga o que lle dé a gana porque despois virá outro por detrás que faga outra cousa. E, sobre todo, co goberno inestable que temos no Concello do Carballiño, que hoxe vostede é a concelleira de Medio Ambiente e o millor mañá sabe Dios quen é. Entonces, hombre, consensúe un pouquiño cos demais, que os demais tamén podemos aportar. E remato dicindo mismo, mire, o proxecto anterior non sei canto costou, pero o que ten aquí vostede costa 14.000 euros. A ver que vamos facer, porque cartos en proxectos, en anteproxectos, levanse gastado moitos. Executado, sabemos o que hai. A veciñanza do Carballiño sabe perfectamente como está o noso parque municipal. Remato, Pepe, solo. O noso parque municipal, a fábrica do papel pechada, o pote abre, en fin, e así sucesivamente. Entonces, se o proxecto é tan bo para o Carballiño, consensúenno con todo o mundo. Gracias, nada máis. Vale, ten a palabra Elvira Castro. Ben, non me van a chegar os 3 minutos para contestar a todo. Se queren información, pregúntelle vostede a súa xestora, se conta con vostede. Consensuar, vou consensuar. Eu sei que o parque non é meu. O parque é para todos os cidadáns de Carballiño e para que a xente que veña disfrute del. Entón, cando este o proxecto, non se preocupe, señora Sofía, que eu vou expolo e vanse poder presentar modificacións e o que queira, dentro dun consenso e de acordo co entorno, sempre. Vale? Outra cosa, non vou de víctima, non vou de víctima. Vostede dixo que ali estaban os rapaces e que como estaba todo aquelo. Pois mire, dase a casualidade que o outro día coincidiume de ir ver como estaba o tema do parque e estaban ali bañándose os rapaz na piscifactoría e comentaronmo. Solamente eso, pero eu non vou de víctima, pa nada. Mire, voulle seguindo, Érica, explicar que levo 10 meses, máis ou menos 10 meses, como concelleira de Medio Ambiente, e voulle seguir explicando todo o que levei a cabo, para que despois non se confundan. Proxecto de parque canino, feito e informado pola Confederación Hidrográfica. Reforma e acondicionamento do parque infantil, pedidos os orzamentos, sobre uns 20.000 euros, donde se contempla unha tirolina de 23 metros. Pasarela de Toscaña, estás a reformar co Obradoiro, retirando, eso xa o sabemos, a madeira dañada e mantendo a que está ben. Por certo, moi bo traballo que están a facer. Proxecto de arranxo da zona do aparcamiento, informado pola Confederación. Pedidos os informes de Augas de Galicia ao Concello 21 deste mes para o procedimento da xudicación. Acondicionamento da senda peonil ao longo da ribeira de todo o río, desde a pasarela de Toscaña, que antes non se vía, desbroce, canalización da auga, que só falta unha última fase de remate das obras. Xardín aromático, señora Érica, antigua concelleira de Medio Ambiente, polo Obradoiro de Emprego a desenvolver, sustitución da balaustrada, empezamos por Ponteveiga, todas aquelas zonas que están mal. Limpieza do cauce do río Arenteiro, feito pola Confederación fai 2 semanas, despois de anos. Desbroce de todas as zonas vexetais. A última, o mirador que está por riba da piscifactoría, en frente do Chamoso. Ampliación e rehabilitación da zona da fábrica de papel cos fondos Next Generation, que estará a rematar antes de finales de ano. Informe dos eucaliptos, dos chopos e dos pinos con risco de caída. Sí, efectivamente, con risco de caída. Porque esta concelleira e este grupo municipal foron os que se puxeron ao frente para estudiar eso. Porque sí, é un perigo. E xa sabemos perfectamente que caen. Subvención de presidencia po arranxo do palco da música e dos baños públicos, solicitada.
Subvención de medio ambiente para acondicionamento da lagoa, cuberta do Parque Infantil de Toscaña e acondicionamento da Rúa do Cuco, no Río Arenteiro, solicitada. Proxecto do Bañiño, informado pola Confederación Hidrográfica, pedidos os informes por o INORDE ao Concello o 11 do 4 para a súa adxudicación. O sea que, señora Érica, volvolle a repetir, levo 10 meses aquí hai máis de 10 actuacións que están en curso ou xa feitas. O sea, que non me diga vostede, non lle vou consentir... Por favor, Elvira, acaba. Que diga públicamente que son actuacións illadas, que son improvisadas, que non levan un orden, porque vostedes é sempre igual. O único que queren é merdar todo, o único que queren é confundir a xente. E a xente sai aí fora e sabe perfectamente o que hai. E a xente sabe perfectamente que estamos a traballar. Igual que vos estades a difundir cousas que non son certas. Non sei, a diferencia, nos optamos por un plan, solo un segundiño, optamos por un plan rector. Por qué? Porque queremos ir a todas as subvencións que salgan e conseguir financiamento. O millor é facelo por bloques, vale, inda que eso non quita que vayamos a pedir un orzamento xeral, poder executalo por partes. Eso é un plan rector. E esa é a nosa idea. Eu non teño que consultar ca miña xestora nova, nada. Nos aquí, entre todos os concelleiros, tanto do PSOE como do PP, estamos a arrimar o ombro e estamos a facer todo o que está nas nosas maus e máis. Bueno, vostedes xa sabemos que o abogado das causas perdidas e o que o defensor de todo, non? Que manía ten de interrumpir, señor Vázquez, de verdad, xa sei que vostede é o Jesucristo de todo o que fai. Nada máis, se alguén quere, vale, por favor. Se alguén quere Elvira, alguna aclaración máis, eu podo ya dar particularmente, non teño ningún problema. Gracias a todos. Ten a palabra... Aí sí. Ben, xa sei que non lle gusta que fale, pero bueno, en todo caso, hai que ver quen está nervioso e quen cada vez que non lle interesa algo, cortan de forma sistemática. Corta sistemática, como siguen facendo agora mesmo, mentre eu sigo falando, vostede sigue falando, a pesar de non estar nin no seu turno, e vostede podía haber defendido a moción se quixera, se que tuvera tanto interés en falar. Pero como nós estamos agora explicando o que se está facendo e non lle gusta, pois eso resulta que hai que facer barullo, igual que hai que facer barullo con outras cuestións, cando Érica dixo, se non denlle para atrás o vídeo, chegar a casa e vexan como di de que valen as xuntas de voceiros, de que valen moitas cousas, e eu dixen o que está a pasar. O que está a pasar é que non se entregan as mocións de xunta de voceiros, que ainda está en plazo entregándoas despois, pero ainda así vostedes entregan tarde, entón é moi difícil e non vamos paralizar os servicios desta casa moitas veces cando hai unha moción metida fora de plazo. Contestando a Sofía, que falou moito, pero bueno, siguen falando porque non lles interesa. Sofía falou moito, pero realmente non dixo nada, porque vostede é capaz... Porque non te interesa. Vostede é capaz, incluso, aparte de non escoitar, vostede é capaz, incluso na mesma actuación, dicir que nós facemos proxectos que non sei que eso de facer proxectos para que tal e cual e vostede vai votar a favor dun... Aquí propoñen un proxecto. Pois é o que hai que facer, efectivamente. E é un proxecto, e é un documento vivo que di vostede. Vostede fará o que queira e non hai conversación. É un documento que se está facendo. Son as bases para sentar. E é un proxecto desde o punto de vista técnico para mirar que adecuación se fai, tanto para despois enriquecer como para poder facer a solicitude respecto ás numerosas subvencións que hai que ter e para eso se está a traballar. E vostedes, cando se traballa, non lle gusta. O que lle gusta é o ruído, o circo, é berrar e interrumpir cando non lle van ben as cousas. Pero, bueno, en todo caso, o que se pide aquí xa quedou acreditado de que está realizado. Nada máis e moitas gracias. Bueno, Diego. A palabra, Érica. Gracias. Diego, nada, mira, non che vou ni a contestar, porque a verdade é que todos sabemos o que pasa nas xuntas de goberno, nas de voceiros, e non che vou a contestar porque sei que tes un lío aí tremendísimo ahora, que xa non sabes se eres do PP ou do PSOE, e mira, vámoslo deixar, porque é unha pena. É unha dúda importante. Eu non sei, Elvira, cando lle interesa mira cara atrás, e cando non lle interesa non mira cara atrás. Bueno, non se entere, pero bueno, eu voulle pedir unha cousa, Elvira. Deixo o elviricentrismo.
empece a pensar e a falar do que precisan os veciños, non de todos eses proxectos que vostede ten e non plasma nun proxecto integral. Porque estivo falando de todo o que vai a pedir de cousas ailladas. Que si ali no Cuco, que si aquí non sei donde, que si... A ver, o que se está a pedir é un proxecto que empece dende o principio, polo natural, por as árbores, dende o principio, e despois se fagan por zonas o que se vai a facer aquí, ali, alá. E despois se fagan as actuacións. Entonces, se me está dicindo que está iniciando un proxecto, por favor, non fagan actuacións hasta que se teña ese proxecto, porque ten moito que facer. Sí, leva casi un ano e non sabemos se os veciños do Carballiño van a dar paseado polo parque, porque o parque, a realidade é que dá pena. E iso pode o ver calquera persona. Vale, e todos os que vamos a pasear, ainda que vostede diga que non, polas beiras do Arenteiro, por certo, volvorei a reiterar, limpouse os cauces do Arenteiro por a hidrográfica. Os cauces do Arenteiro, volvolle a reiterar... Erika, un minuto de peche, por favor. Sí, e ela tamén tiña, na anterior tamén, usted deixoulle e eu tamén. Dende Veneres ata Pontarriza. Dende Veneres ata Pontarriza, vale? O resto dos veciños... Sí, pois mañán mismo voulle mandar as fotiños de como está Veneres. Porque sí que parece que vostede solo vai aquí no centro do Carballiño, que é o que coñece. Non vai vir a outros sitios, claro. Vale, entonces, o único que pedimos, remato un segundo, como pediu Elvira 40 veces. Hoxe pedíchelo máis dunha vez. Bueno, pero hoxe xa aproveitaches. O que pedimos é que se faga o proxecto, isto que está dicindo aquí, o proxecto, que o traigan e que non se fagan intervencións ailladas hasta que se teña o proxecto. Porque hai moitas cousas que facer mantemento para que os veciños non se manquen, para que os veciños estén seguros e poidan disfrutar este verán do parque, sin ter que iniciar proxectos que se poidan ver alterados despois por un proxecto integral que sepamos todos os veciños do Carballiño o que vamos a facer. Moitísimas gracias. Vale, votamos a moción. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Queda rechazada a moción do Espacio Común. Que proxecto? Tú liches o acordo. Vamos a rogos e preguntas. Sí, así xa... Rogos e preguntas. Empezas ti, Sofía. Gracias. Ante a preocupación manifestada pola AMPA do... Que? Perdón, primeiro de dación de contas que polo entregaron. Como? Bueno, a dación de contas o procedimento de control, que normalmente a actividade de control que a dación de contas que vos entregaron. E logo a rogos e preguntas. Outra cousa. Mandáchesmo onte a tarde. Sí, porque estas todas xa estaban presentadas con anterioridade, un resumen delas. Xa, todas non, hai algunha nova. Váleme. Respostade por escrito cando que irades. Pero digo, son 48 horas. Pero respostade a quen volas fixo e a min. Que sí, eu digo cheques, pero bueno, intenta metelas antes. Gracias. Empeza. Ben, ante a preocupación manifestada pola AMPA do Conservatorio e a Escola de Música sobre a licitación das obras do Garradón para a eliminación do Garradón, trasladamos as seguintes preguntas ao Pleno. Cal é o calendario de execución destas obras, incluindo as datas estimadas de inicio, os fitos intermedios máis relevantes e a data prevista para a súa finalización? Vale, a obra do Garradón está adjudicada a unha empresa que teño aquí 07 Obras e Servicios. Xa está adjudicada, a acta de replanteo xa está asinada, contamos que empece, teñen 2 meses para facer a obra, e por eso, teñen que empezar xa. Siguiente. Cal é o motivo polo cal o proxecto de obra non contén xustificación algunha de cumprimento do DBHS3 do Código Técnico de Edificación? O Código Técnico de Edificación e o DBH3 son solubilidades que ten o presente ao Ministerio, son guías que teñen para facer as obras, en todo momento cumplen estas guías
O que pasa que non fai referencia a elas, pero todas as obras están dentro do que da ventilación, aislamiento, é o que dice o Código técnico de edificación e o DBH3. Cal é o motivo da ausencia do técnico municipal o arquitecto na mesa de contratación? O proxecto é un proxecto de obras que é o único que, se as empresas cumplen a condición para poder presentarse, o único que é o valor económico. O sea, non ten sentido que o arquitecto nunha cousa que decir quen a fai máis barato ou máis cara. Quen vai a exercer a supervisión técnica e o control de calidade da execución das obras? A dirección de obra en todo momento que coincide ca persoa que fixo o proxecto, o sea, que é o que vai levar a dirección de obra. Quen será o responsable de emitir os seus certificados de fin de obra e os informes que avalen a seguridade en canto á calidade do aire e a concentración do garradón? A dirección de obra, ao acabar, pois hai un acta de replanteo final, de final de obra. Nesa acta de final de obra ten que vir todo, como é o propio que fai o proxecto, o propio que leva a dirección de obra, pois despois o Concello fará medicións e poderán ser públicas e mirarase que cumple a normativa e que está ben feita agora. Que empresa ou organismo técnico especializado será o encargado de levar a cabo as medicións finais do garradón unha vez que as obras estean finalizadas? Pois ahora mesmo non están posto que pode ser, ten que ser unha empresa certificada, ou sea, será a mesma empresa certificada que fixo, a mesma ou outra que fixo as medicións anteriores. Que protocolo de medición e seguimento periódico do garradón se vai a implementar unha vez que as obras conclúan? E con que frecuencia se vai a facer? Pois dependerá da legislación que haya, pois eso, do Código Técnico. Xa pon unha serie de medicións, ahora mesmo, pois, tanto a Diputación como os concellos están, pois, hai varias líneas de medición de garradón, pois me imagino que nos sumaremos algunha destas. Vale. E agora, outras tres. Ante a publicación feita no medio de comunicación da tala de 40 árbores no Parque Municipal, trasladamos as seguintes preguntas. Hai un informe técnico que determina a necesidade da tala, ese informe indica as causas concretas da necesidade, enfermidade e demais? Sí, hai varios informes, hai un de medio rural e outro de medio ambiente. En todo momento fala de, pois, algúns casos de peligro de caída por árboles torcidos ou perigo de enfermedade. O sea, explica en todo momento. Estudaron medidas alternativas á tala? Como Sí, poden ser? pero son moi costosas e, aparte, non son seguras. Calcularon o valor real dos individuos afectados, incluindo a especie, antigüedade, singularidade, valor ecolóxico e demais? É que presentades cousas que, por exemplo, valor real. Valor real un eucalipto ecológicamente, ornamental, singularidade, non sei, uns eucaliptos que se cortaron, que agora están deformados porque se cortou a vía principal, que son cousas que... Fixe un informe, pediuse a moitas empresas a ver que non podía facer. O único que queríamos era que foran empresas serias e que tuveran un seguro de responsabilidade civil acorde. Pediuse a Finsa, a ENCE, a Madeira Forestal do Noroeste e a Cacharol, que son as empresas de maior movimento de madeira e máis responsables que vexo que hai na provincia de Ourense, traballando na misma. Gracias. Bueno, os rogos... Vou engadir un que empezo xa por el, que no debate da anterior moción. A pasarela da Isis Faria esta é bastante perigosa. Sería importante, non sei, precintala ou algo, porque, bueno, as chapas... Non sei, eu non son técnico para valorar os buratos que teñen as chapas e o óxido e demais. É que esa pasarela é ilegal. É ilegal totalmente. Bueno, por eso. É privado, é unha cousa extraña que non sei por que non actúa aí con Federación. Ben, na avenida do Balneario, a altura da rotonda, hai un burato nunha beira rúa dunha arqueta. Faltalle a baldosa. Entón, bueno, é un pouco perigosa. Vale, xa irei a obras e a... É bastante urxente, estas son de todos os plenos, que se repoñan as farolas e os sinais de accidentes e as que están danadas, porque, por exemplo, hai en rúas onde as farolas, non existe a farola, pero están os cables ao aire, como na rúa Marcelino Parrondo e demais.
Entón, bueno, sería importante que adoptaran algunha medida de seguridade, porque o alcalde di que non lle coincide o diseño da farola, pero, pois, a ver, se non existen as mesmas farolas, teredes que buscar unha alternativa. Ou falamos de intentar, pois, o mellor retirar de unha zona farolas iguales para poñelas todas xuntas, ter un remanente e cambiar esas farolas. Pero non sei como será. O poste da rúa Amalia Fernández de Mosquera, a altura do parque infantil, sigue igual que estaba. Sería importante, bueno, arranxalo. Cambiar, deberíanse, bueno, facer unha revisión de todas as bombillas que están fundidas nas farolas, sobre todo nas que coinciden cos pasos de peóns, porque... Fanse, a menudo, sobre todo por chamadas, eso. Decimos ya a ciudadanía que é importante que avisen o Concello por teléfono, chamando a servicios públicos ou de forma telemática, pois avisando de calquera cousa que haxa na rúa. Vale. Seguimos pedindo que se mellore a seguridade nos pasos de peóns. Insistimos en mellorar a recollida do lixo e o mantemento dos colectores. Bueno, o da Nacional 541 xa o falamos na moción. É moi urxente mellorar a seguridade dos parques infantiles do Concello porque, bueno, as deficiencias que teñen siguen aí, sería urxente. E é necesario tamén habilitar unha sala de estudo adecuada para o desenvolvemento das actividades académicas de todos aqueles que o precisen, porque a situación que ten a biblioteca, bueno, pois é... Ven unha obra ahora para mellorar a biblioteca, a ver se podemos mellorar tamén dentro dese orzamento, pois un poquinho a sala de estudio. E por último, seguimos pedindo que habiliten un espazo tanto para a mocidade en formato casa de xuventude ou que consideren máis oportuno e para os nosos maiores un centro de día. Nada máis e moitas grazas. Gracias. Adolfo. Vale, empezar facendo Fran un robo. Vale. Moi ben, pois, hola de novo. O rogo obedece máis ben a unha curiosidade. Hai un mes que fun convocado a unha reunión da Mancomunidade Turística que conforma o Concello de Carballiño con outros concellos e ali xo preguntei, pero bueno, non me souberon dar resposta, quedaron de miralo e tal. Pero como este concello é afectado tamén, bueno, pois quero pedir unha serie de documentación que despois direi. Ben, houve un acordo plenario, creo que en xullo de 2023, no que se designaron representantes en órganos mancomunados. Eu formaba parte dese, ou fun designado como representante da Mancomunidade Turística. É certo que do intervalo entre xuño 2024 ata fun relevado desa mancomunidade e ata que, por mor dun recurso de reposición, se revertiu esa decisión e creo que en setembro-outubro, volvo ser outra vez membro desa mancomunidade. O certo é que non se me convocou ata hai un mes a esas reunións. Entón, eu quería, e así o pido formalmente, as actas das reunións habidas dende xullo de 2023 en adiante. E quero tamén que se me facilite copia das comunicacións, notificacións, correos, o que sexa, dende o Concello de Carballiño ata a mancomunidade, é dicir, onde se lle dé a conta do acordo no que van os nomes, e todo isto quero saber basicamente porque o meu nome non iba ou porque non fun convocado. Non sei se é cuestión do Concello de Carballiño que non convocou ou que non notificou ben cales eran os nomes ou se é da mancomunidade, sinceramente, que non me convocou. En todo caso, xa digo, ata hai un mes non fun convocado a ninguna das reunións habidas. Moitas gracias. Solicite por escrito, por vía telemática, e xa lle darán esa contestación. Bueno, moi boas. Vou empezar por o tema que plantexou o voceiro do Partido Socialista, que entendo que este confuso, porque ser do PSOE ás mañás e do PP polas tardes ten que ser moi difícil, pero encántanos que fale, Diego. Encántanos que fale o malo é o prezo do pan nestes casos, pero bueno, pode falar as veces que queira para decir o que di, porque mire, voulle demostrar con documentación cando registramos nosas mocións e se entran en tempo e forma.
E vou demostrar das 50 mocións aproximadamente que levamos registradas neste mandato. Perdón. Isto cantas non é un urxentes. diálogo, non é unha pregunta. Perdone usted. Este señor fixo unha apreciación. Vostede impediu-nos falar cando a fixo. E agora estou aproveitando a miña quenda de rogos e preguntas para facer un rogo. E o rogo é que cando lle demostremos con documentación que mentía, alcalde, non extralimite as súas funcións, de acordo? Porque ainda non sabe o que vou dicir. Entón, ainda que non lle guste, vostede ten que escoitarme. Que non empece a difuminarse. Estou contextualizando e dicindo que das 50 mocións aproximadamente que presentou o Espazo Común neste mandato, como moito de urxencia irían 2, que é unha figura que contempla a lei, porque a veces hai temas a última hora. En as xuntas de voceiros nós vimos aquí, e como mínimo unha das mocións que imos levar, sempre anunciamos. E, por suposto, os plazos legais é que as registremos a tempo para que entren na comisión, que é o que nos indica a secretaria nas xuntas de voceiros. E unha vez que o facemos, a súa obriga a incluir a documentación. Non inventen nada máis. Non busquen tres pés ao gato que non nos ten. Vale, pois entonces vamos falar en serio. Por certo, señor alcalde, dos tempos, se son aleatorios, a min excusan medirme o tempo, porque eu vou falar o que me parezca, vostedes se queren marchen. Porque aquí, con decir que é de interese para todos, hai que seguir falando hasta que te fartes. Eu penso que debía ser unha forma apagar o corpo. Eu sempre fun riguroso co tempo. Hoxe aquí excederse no que se quixo, entonces agardo que a mí... Pero en todos os grupos, non foi un só. Ben, precisamente por eso, pois a ver se agora vou ser eu o que teña que limitarse. Foron todos os grupos que falan de máis. Pois entonces, vamos a ver se... E como era un pleno corto, unha vez que estou eu, tampouco quero estar molestando a xente. De acordo. Pero pídolle respeto aos concelleiros. Vamos cas preguntas que lle pasei. Bueno, paseillas ao outro alcalde, a Fumega, pero supoño que vostede as ten, non? Vale. Eu non sabía que iba a estar vostede de alcalde, porque tampouco non lo comunicaron en ningún momento. Eu tampouco sabía. Me imagino que onte sí, non? Nos enterámonos prácticamente agora ao chegar. Bueno, é igual. As datas dos órganos colexiados de maio, en principio acordamos 15, 21 e 29. Como sempre lles digo, se hai algún cambio, por favor, comuníconolo con tempo. O tema da escombreira da parcelación Maneiro, como está? Pois falouse que iban a sacar en unha zona privada, dixeron que iban a sacar. Bueno, é unha parcela privada, alcalde, bueno, Pepe, alcalde, non sei como... Bueno, alcalde, hoxe eras alcalde, certo. É unha parcela privada, pero a escombro levou no Concello, É dunha obra pública municipal. Bueno, pero sigo dicindo que é unha parcela privada. Sí, pero quen botou a escombro ali foi o Concello. É dicir, cuidado, cabrón. Xa non vamos a entrar en máis detalles. Aquí agora falábase do Parque de Toscaña como unha das grandes accións do goberno dentro do que é o parque e o entorno do parque. O parque entendo que sigue sin arrancharse, sin ter a auditoría de seguridade pasada, e no columpio, polo que sabemos, no tobogán, segue habendo problemas. Estes días ainda houbo rapaces mancados no tobogán. Pois está a obra adjudicada, está en plazo, por ahora non podemos facer nada, estamos esperando a ver se rematan as obras ou que pode pasar aí. Para mí está en plazo ahora. Vale. A seguinte pregunta é a dos plans de seguridade, a Avenida 25 de Xullo, Compostela e Ribadavia. Xa falamos da Nacional 541, son puntos conflictivos do tráfico no Carballiño e seguimos dicindo que hai que tomar medidas. Totalmente de acordo. Ben, eso alégrame, agora compre facelo. Os veciños de Flores demandan maior control de acceso ao tráfico, agora xa directamente, se non estou mal informado, o pivote da zona de abaixo de Albiñana prácticamente non funciona, non se toman medidas nas outras zonas e Flores xa comeza a ser outra vez unha pequena autovía, por onde circulan coches continuamente. Ahora mismo están en obras varias calles de Flores por medio do Obradoiro, vanse arranxar o que son os pivotes estos, xa me contou Alberto que cando acaben as obras contase que volva toda a normalidade. Na rúa Perfectino Viéitez, porque leva tempo tamén sen funcionar o pivote, aí non hai obras. Pois hai. Pero leva xa tempo e tempo, Esa rúa costou moito que arranxala, porque era unha rúa tamén que moita xente estaba acostumada a circular libremente co coche, que non vayamos para atrás, non perdamos o gañado. Sigue estando acostumbrada, había que tomar alguna medida maiores en esa calle, sigue ter razón. No pleno pasado preguntamos por un cambio de contedores da rúa Puerto Rico a avenida Julio Rodríguez Soto, díxosenos que xa se arranxaran, ou que xa se cambiaran, pero dignos os veciños que non, que siguen sin estar os contenedores na rúa, era a rúa Colombia, afectaba esa calle, a rúa Colombia e o fondo da rúa Puerto Rico. Entonces miren a ver, porque igual lles dixeron que están cambiados e non están. Os nosos veciños ainda nos dixeron fai un par de días que non estaban. Esa que falamos da rúa Puerto Rico, tomen nota, por favor, é moi importante. Esa rúa é un auténtico perigo.
hai unha iluminación deficiente, puxéronse uns pés novos de farolas, non se puxeron as farolas, encima no fondo desa rúa, saben cal digo, hai unha caída directamente á Rúa Carboeiros que está sin sinalizar. A veces hai unha valla, a veces está a valla no chan, e ali un día alguén que non coñeza vai pegar un piñazo importantísimo. Seguindo falando do control de tema de tráfico, seguimos agardando que se tomen medidas na Alameda. Os coches entran o fin de semana, pola tarde, pola noite, os coches entran. Hai unha señal ali que... Pero non a respetan. Prohíbe o paso. Non a respetan. Van poñer as cámaras... Eu estuve o sábado por ali gran parte do día, mañá e tarde, e pasan coches como un día calquera. Entonces teñen que facer algo para que se respete. A ver se que as cámaras poñense... De verdade, eu digo, a máis non é coña. Xusto pasaba eu cara ao hotel Arenteiro e saía un neno detrás dun taxi, un neno pequeniño con unha pelota e un coche porque non viña demasiado rápido e deulle tempo a frenar. Non foi un susto... Pois tedes, pero Diego, perdón, Alberto, non podemos agardar a que pase algo, de verdade, tomade medidas. Senón, limitado o acceso dos nenos a esa zona ou que sexa, pero non poden convivir nenos e coches, porque un día vai pasar algo. As farolas que se rompen, por que non se repoñen? Que está o pobo cheo de pés de farolas. Porque ese tipo de farola non hai repostos, é complicado, son as de fundición estas que había. É complicado conseguir os repostos dela. Por iso... falando o último día co alcalde me decía iso, que había unha posibilidade de quitar dunha zona, poñer unhas novas nesa zona e as que se collan, pois, utilizadas para cambiar as que faltan. Vale, lembren repoñer o panel informativo do Muño das Lousas, que iso é algo que non dá traballo, iso é un ratiño. Seguimos pedindo os informes da empresa de recadación, isto, cuidado, que ven do ano 19, pedimos o 19, o 20, o 21, o 22, o 23 e o 24, pero demos está algún. Está en manos da tesoreira. Pero ese é a contestación desde fai 3 anos, Pepe. Agora é a tesoreira nova, antes era a empresa de recadación, era a tesoreira antiga, non é normal que non teñamos os informes que son obligatorios da empresa de recadación do ano 19. Eu non lle digo do 23, nin do 24, pero do 19 non é normal. Bueno, a fosa séptica da Bouxiña xa me comentaba outro día o concelleiro que andaba neso, pero, bueno, segue o problema ali, segue botando para fora. Vale, bueno, pois a ver se... Os cans creo que está resolto, non? Os cans salvaxes que circulaban por Corzos, non queda ningún xa. Creo que quedan dous, por aí soltos pequenos. Vale, o problema das inundacións do túnel da Fuchela, igual que o problema das inundacións en todo o Concello, pide un pouquiño de atención. Non pode ser que chova un pouco, bastante, pero non unha locura, e que se inunde o balneario, que sexa intransitable a zona do túnel da Fuchela. É dicir, hai medidas que se poden tomar, e, por exemplo, no caso do túnel da Fuchela, unha limpeza, despois de, cando chova varios días, ir un camión do grupo de emerxencias e quitar ali o barro para que se poida ali transitar. solicitamos, queremos facer un furón, que é un hilo co saneamiento sin que haya... O sea, é complicado porque é debaixo da Nacional 541 e por eso faltan moitos permisos. Pois xa pedimos o orzamento para intentar facer unha salida de agua directamente sin que teña... Ali ten unha bomba que axuda a subir a auga, era moito mellor que fora por gravedade e así non habría problema. Bueno, hai pedras rotas na Praza da Veracruz. Bueno, é verdade, falando do anterior, sería importante a limpeza de sumidoiros. Moi importante, porque é o que provoca, forraríamos a metade dos problemas de inundacións. Decía que hai pedras rotas na Praza da Veracruz. Bueno, a limpeza de sumidoiros, ahora con o novo contrato de limpeza entra dentro, non? Claro, por eso... empezarían cando, bueno, entraría dentro da auga a limpeza de sumidoiros. E logo, as pedras rotas na Veracruz, intentaremos arranxalas cando é a obra esta que está adxudicada de paso de peóns e arranxo do que é o entorno da Veracruz. Vale, sigo mantendo de prometeron asfaltar a rúa Montes Coirede, na zona de arriba da Parcelación Maneiro, porque os veciños nos din que o alcalde, ou outro alcalde, e algún concelleiro do goberno que se comprometeron con eles. Entonces, pues vayan hasta ali, falen con eles, e se están equivocados, explíquenllo. Son 3 veciños ou 4, tampouco é tan difícil. En Corzos tamén, só falamos o pleno pasado, hai un peche que está invadindo as beiras rúas polos dous lados. Urxe tomar medidas, non? Xa tomamos medidas, xa mandamos un escrito ao propietario dicindo que tiña que tranquear o que é o cierre ese. Non sei se levantou o sinal aquel do centro de saúde que golpeou un rapaz ca cabeza, xa se levantou. Vale. Como anda o tema de os pediatras no centro de saúde, da falla de médicos e demais? Aí igual ten vostede información. Pois a información que temos é a dificultade que ten toda a sanidade pública para a contratación de médicos.
Ahora mismo no Concello de Carballiño hai un pediatra e un policultor, non? Que están traballando e ahora mismo pois as esperas son cortas, polo que estamos vendo. O pico de As esperas son cortas para os nenos. Sí, Bueno, non é o que me trasladan a min, pero bueno. a mí estáme dicindo que depende que cupo lle toque, pero Claro, estamos falando claro, pero eso de un día, 2 días como moito na Se eres dun industria. cupo, sí. Se eres de outro cupo, pode ser unha semana. Non sei, non digolle Claro, máis pero proveino, porque A verdade completa é que a metade teñen suerte e a metade non teñen suerte. No, tamén poden ser cousas temporais nun momento dado. Non, xa levamos así moito tempo, De feito, a plataforma que se montou xa fai ano e pico, ou máis, fai máis de 2 anos montouse por isto. E seguimos prácticamente igual. O tema de axuda no fogar. Houve unha denuncia das traballadoras, ao Concello, a empresa anterior, e non sei incluso esa empresa actual. Primeiro, que implica eso, e despois, como está a resolución do contrato, porque nos comentaban outro día na comisión que hubo unhas reclamacións, o cal, desgraciadamente, volta a confirmar que tiñamos razón. Vostedes decían, en xaneiro, febreiro, está isto adxudicado, estamos entrando en maio, e aínda falta un treito importante. Bueno, Silvia, a concellera, traballou bastante nese tema e ten unha empresa Puente ahora mismo que está ahora mismo traballando con total normalidade polo que nos comentan, esperando que se adjudique definitivamente o contrato do SAF. Unha demanda dunha empresa que quería máis tempo, o sea, presentou unha dúda aí, e presentou o Tribunal de Arbitraxe Administrativo da Xunta, o tal pediulle que ampliaran os plazos para poder presentar a solicitud. Si, deulle razón á empresa na reclamación, houve que darlle outro plazo, e é o que nos anunciábamos, que podían pasar estas cousas, se podía haber reclamación, se os procesos podíanse alongar, e dubido moito que este proceso este resolto antes do mes de xullo, con sorte. Bueno, con sorte. Non lle vou dar... Non, xa as deron moitas veces, se empezara cando se tiñan que empezar, forrábamos moitos disgustos todos. Pero, bueno, o tema de iluminación do campo da Uceira, como está? Pois conto que o cambien esta semana. Vale. E logo hai unha obra que pedimos unha subvención para verdadeiramente cambiálo todo a LED e cambiar todo o que é a instalación eléctrica do campo de Uceira para forro energético. Ben, o tema dos banquiños, que de momento siguen caendo. Pois mandamos os de obras esta semana a ver se nos dan unha solución, porque o que deron anteriormente un pouco chapuza dos bloques. Bueno, tema do contrato da auga. Como está? Houve reunión da mesa por fin, despois de un montón de tempo parada? Pasou algo, algunha novidade? Hubo reunión esta semana, o venres, iban a abrir o sobre C, pero pedironlle, non sabían se iba a dar tempo a abrilo, e ao final van a deixar para outro día porque queren vir as empresas a apertura ese sobre C. Entonces non houve unha resolución aínda? Resolución non houbo. Houbo, estuveron a ver a empresa TIRSE fixo unha valoración da técnica e xuntáronse para... TIRSE fixo unha proposta de adxudicación? Sí, non, da adjudicación non. De valoración... Fixo unha valoración da técnica. Da valoración das ofertas. Das ofertas, ainda falta abrir o sobre C que o sobre económico. Vale. Estamos co sobre B, que é a técnica, e TIRSE o que fai a valoración da técnica. Das técnicas, xa. Esa valoración entregouna e estuveron, pois, valorando dentro da mesa de contratación, pois, todo o que... Sei que tuveron unha reunión con TIRSE, que tuveron bastantes dudas, eu intento non meterme moito, porque xa está a mesa aí traballando. Está publicada a acta desa reunión? Está publicada. Non sei se la va a publicar. Bueno. Agardemos que se suba o antes posible logo. Non sei cando foi a reunión, pero... O venres. O venres da semana pasada, vale. Vamos a ver. O tema de limpeza viaria creo que xa comentaba Rosa, que xa está resolto definitivamente, non? Sí. Vale. Xa toca.
A ver, a Rúa da Estrada de Ribadavia, pola marxe dereita baixando, cara ao Torrón, cara ao cemiterio, é un desastre e é perigosísimo. Deberían, incluso, en canto non se pode facer unha obra, buscar un xeito de señalizar ou de crear un paso alternativo ou algo. Estuvimos ca jefa territorial de mobilidade, bueno, de vivenda, mobilidade e todo isto, e falando precisamente de dous tramos, dese tramo e o tramo que hai do Chamoso hacia o Muiño, para que é un perigo ali no puente, na curva, igual é peligrosísimo. E dixéronos que non iban a facer, a ver se é verdad. Bueno, o tema da ampliación de Espiñedo, hai unha novidade? Estamos a modificación do Pixón, estás cos trámites. Vale, dinos os veciños de Flores que a ver cando lle toca tamén a travesía Mirto, a rúa que está ao lado da bodega, porque empezouse unha obra no verán e ali quedou, pechada cunha valla e abandonada. Esa vai ahora mismo temos pensado facela co Obradoiro, e o Obradoiro ten que acabar o Loureiro, que é o que entra dentro da súa programación, e ao acabar aí, pois, iría para Mirto. Pero vostede faise cargo do incómodo que para os veciños que unha obra quede Sí. parada hai moitos meses e que nadie lles diga nada. Bueno, poucas novas, as que me poida contestar as respostas, mas e as que non, pois virán ao pleno que ven. Como a última vez que vostede presidiu un pleno lle entreguei un documento co que reclamábamos en sentido de información do asilo, gustaríame saber se teñen pensado algunha vez convocar unha xunta de voceiros e intentar que sepamos algo todos de como está o asilo, económicamente e patrimonialmente. Non estamos pedindo tanto, vostede hoxe é o alcalde, se se cumple o pacto como anunciaba Diego, vai no ser dentro de pouco para máis tempo e ten que tomar unha decisión se vai seguir esta liña do oscurantismo absoluto co asilo, que non gusta nada a veciñanza do Carbeño, ou se vai abrir as ventás como debería abrir. Non estamos dicindo que se revele información máis alada que se pode, pero con saber como está patrimonialmente esa fundación e con saber como está económicamente esa fundación, teríamos máis que suficiente. Vai pagar o Concello 37.000 euros para derrubar a área de lavado a que se lle deu unha licencia dubidosa, que está en xuicio polo que sei, da Rúa Ourense. Sí. Porque se vai derrubar é que xa non hai moito máis recurso, é que xa hai unha decisión judicial firme. E que preguntamos todos os plenos e nunca nos din a decisión judicial firme, cale? Pois que ten que volver a anterior... Hai que repoñer a ilegalidade, pero a licencia logo estuvo mal dada por parte do Concello. Pois pode haber recurso aínda, pode... Unha vez que derruben xa o recurso é difícil. No, pode haber Ahora mismo non che podo responder a todo porque non o teño claro, pero... Vale. Sei que pode haber recurso. Bueno. Comentábanos outro día que no Parque Infantil da Alameda comentaron un par de nais, é unha cuestión para que a miren, que ao mellor ás veces tamén se exaxera que se hai problema de pulgas na Alameda, no Parque Infantil. Compróbeno por si acaso. Eu xa digo, estas cousas poñoas entre comillas, a min comentaron un par de nais. Vale. O sea que algo si hubo. Vale, pero bueno. Sí, nada. Perfecto, pois eso é o que pretendíamos nós, se non se fixo que se fixera. En Buedes hai unha marquesina de autobús que está perigosa, está para caer, se pon alguén debaixo. Vale, pero mellor había que ir quitar os anacos de cristal que hai por aí que poden caer. Bueno, é metacrilato. Vale, pero mirade ou senón incluso cerrar alrededor ou dúas vallas e unha cinta e listo. Aprobamos o pleno pasado unha moción para facer cousas que impulsaran a residencia do tempo libre, fíxose algo oficialmente? Sí, estamos... Bueno, hai unha nova directora, non sei se sabedes, que leva unha semana, ainda estuve en, pois... hai unha BTT a nivel internacional que ven a Carballiño día 1, ainda estuvemos falando con ele, o sea... facemos un montón de cosas para que a residencia de tempo libre vaya para diante. Bueno, pois estaremos atentos. Entre as rúas Martínez Avellanosa e a Avenida do Balneario, xusto onde abriu agora unha pulpería nova, hai unha lousa que falta e é bastante grande e perigosa. Vale, mirade porque ali podese tropezar. Eso me queda unha. Que xa falaron co goberno varias veces os veciños e registraron incluso sinaturas. Na Rúa Bos Aires, para ubicarnos a que baixa dende Rapariz ata a Estrada do Irixo, paralela á vía, hai unha canle pola que discurre a auga, pegada á vía, na marxa esquerda baixando, pegada á vía,
está agretada, está chea de maleza en algúns tramos, entonces esa auga, como está agretada, acabase filtrando e entra nos garaxes dos veciños e nos seus sótanos. Entonces tomen medidas, o ideal era, xa cando se fixo aquela obra, entubar e pechar por arriba, porque aquela queda ao aire, entonces a pouco que se encha algo de maleza xa se complica, pero bueno, miren que solución lle poden dar para que os veciños non se lle chega inundando aquelo e encharcando, que ao millor, pois, se non se pode facer outra cousa, con un pouco de tal, de intención de tapar esas gretas, pode seguir trampeando ata que se faga unha obra máis grande. Nada máis, moitas gracias. Un pequeno rogo que me trasladaron Sí. de camiño. Si me, non me acordei hasta que ahora que escoitei o meu compañeiro. Un rogo solo. Na avenida do Balneario, cando chove moito, sabemos que se anega todo e tal, non vou incidir neso. Pero, por favor, porque aparte estes días veñen tormentas e tal, cando se anega, si poden cortar ese tramo de rúa que se anega, porque é perigoso e, aparte, sube a auga e os coches lánzana hacia os baixos e portales de... Entonces, cando caigan esas trombas momentáneas, sei que lle poñen unhos pirulos ás alcantarillas, ás tapas que saltan, si poden cortar ese tramo para que non teñan máis consecuencias. E a carón deso, cando xa pasou a tromba, cando xa dá o sol, quedan todos os excrementos, toalliñas e todo por ali, se lle poden dar un mangueirazo porque cheira moito despois coa calor. Vale, pois é que sucede unha e outra vez reiteradamente, entonces cando eso, se poden dar un mangueirazo despois das choivas, agradecese. Vale. Moitas gracias. Vale, pois damos por rematado o pleno. Moitas gracias a todos.